Bueno, pois boa tarde. Vamos a dar comezo a este pleno ordinario. Saudamos aos membros da corporación, tamén a todas aquelas persoas que nos poden estar seguindo a través de un medio telemático. Ben, pois vamos a proceder co primeiro punto, que é a aprobación de acta da sesión anterior. Hai alguna cuestión? Ben, pois entonces dámola por aprobada. O segundo punto é o expediente 2237-2020 de contratacións. Cando queres, señor secretario. Procedo a ler a dispositiva do ditame da Comisión Informativa de Benestar Social, Muller e Igualdade, con seguinte teor literal. Primeiro, adxudicar o contrato de servicios denominado Servicio do Fogasa a empresa Idades SL con NIF B36577542 con prazo de duración de 12 meses, con posibilidad dunha nova prórroga e con seguinte oferta. Orzamento base ano, 592.550, 4% de IBI anual, 23.702, cun total de 616.252. Segundo, proceder á formalización do contrato non antes dos 15 días posteriores a que se realice a notificación da adxudicación aos licitadores. Terceiro, notificar esta resolución ao adxudicatario e ao resto de licitadores e publicarlo no perfil do contratante. Cuarto, dar traslado deste acordo aos departamentos de Administración e Secretaría para o seu coñecemento. Pois moi ben, moitas gracias. Bueno, pois para falar deste punto, doña Carmela, cando queira. Gracias, señor alcalde. Pois ben, hoxe traemos aquí a adxudicación do contrato do SAF para o Concello de Burela. 75 persoas dependentes que se están atendendo en este ano no 2022, 35 delas con grado 3, 28 con grado 2 e 12 con grado 1. Finalmente, a empresa adxudicataria é a quinta da lista. Somos todos coñecedores de que dende abril 2022 que se adxudica esta primeira vez, pois hai 5 empresas que rexeitaron, ou ben non abriron a notificación, ou ben enviaron un escrito alegando que efectivamente aquilo que ofertaron en abril 2021 pois xa non se axeitaba a eles en abril 2022. É certo que os procedementos na administración son lentos, son extensos, a veces demasiado engorrosos, hai demasiados tempos tanto para notificar como para facer, neste caso, o informe de valoración que atrasou esta contratación e fixo que estas empresas pois non se puideran adaptar, sobre todo pola subida do salario, non, de xaneiro 2021 e xaneiro 2022. Pero, bueno, hoxe temos que dar gracias a que esa quinta empresa, Idades, presentara toda a documentación de maneira correcta, que dera un paso adiante, que non quede este contrato deserto, pois como está pasando con moitísimos contratos, por desgracia, tanto nas obras como contratos de persoal como o SAF en todo o territorio nacional. Sen máis, o prezo hora sale a 17,6072, melloramos o que estamos pagando agora mesmo, xa que, como tamén sabemos, ao estar sen contrato estábamos pagando unha cantidade superior, tanto semanal como durante os fins de semana. Agora mesmo é unha mellora importante porque este servizo de fins de semana que se dá a 28 dependentes mantense este prezo, 17,6072. E, ademais, como despois de solicitalo durante moitísimos anos, a Xunta, por fin, subeu a 12 euros ese pago, pois para o Concello de Burela vai supoñer menos cuantía económica do que viña supoñendo estes últimos anos. Sen máis, pois espero que os outros grupos voten a favor desta adxudicación. Gracias, alcalde. Por mí, moitas gracias. Don Mario, cando queira. Moitas gracias, señor alcalde, señora concelleira. Ben, é certo, como vimos no expediente, que me chama a atención a renuncia sistemática case de certas de algunhas empresas. Entón, claro, nós o que nos chamaba a atención, foi o que preguntamos na comisión, era como dada esta situación na que é excepcional, na que as empresas siguen renunciando, non ben nin abrían a documentación, como non se pide un informe de coches, un estudo de viabilidade económica de asumir o servizo, e xa como unha alternativa a posibilidade de que non se pudera
contratar, o que se nos contestou na comisión realmente non foi que se botara man desta opción. É certo, queremos que é positivo que se barata o precio, tamén queremos positivo que se suban os salarios, queremos que iso non pode ser un impedimento para nada, nunca que suban os salarios. Pero claro, o feito de que nin con nesta circunstancia que se deu neste proceso e nin así se aproveitara para ver se era viable asumir o servizo, pois fai que nos teñamos que abster nesta situación. Moitas grazas. Moitas gracias, don Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, en abril deste mesmo ano procederase á adxudicación do servicio de axuda no fogar á empresa Servital Servicios Sanitarios. En abril, Nese pleno, este grupo municipal xa cuestionara a forma de proceder en dita adxudicación. 6 meses despois atopámonos cunha nova adxudicación do servicio de axuda no fogar e unha nova empresa. Nesta ocasión, Idades, como ben se dixo agora. Das 12 empresas que entraron finalmente en liza pola adxudicación, esta é que figura, tal e como se dixo, na quinta posición da lista, na quinta. É dicir, a adxudicataria no pleno de abril renunciou. A segunda na lista, Carflor, renunciou. A terceira na lista, OHL, renunciou. A cuarta na lista, Servicios Sociales San Roque, tamén renunciou. E despois de 6 meses, por fin atoparon unha empresa que aceptou o contrato que dende o Concello ofertaron. Ben, e as 4 empresas que estaban por riba desta última nas valoracións da mesa de contratación renunciaron. Isto, para todos aqueles que nos estean a seguir hoxe no pleno, non é precisamente habitual, tal e como aventurou o voceiro do BNG. Que as 4 primeiras empresas concesionarias dun servizo renuncien ao mesmo, para nada é habitual. A cuestión neste punto é, por que renunciaron as 4 primeiras empresas? Segundo se nos explicou na comisión informativa deste pasado luns, as empresas basicamente non enviaron a documentación e por iso renunciaron. Iso foi o primeiro que se nos dixo, señor alcalde. Tamén se nos dixo que o Concello non lles exixiu ningún tipo de aval para presentar as ofertas. Iso tamén se nos dixo. Algo que sí se fixo noutros concursos. O Concello de Burela non tivo esa precaución. O que debería de haber sucedido é que as ofertas, unha vez presentadas, deberían de haber sido firmes e estar suxeitas a unha compensación económica no caso de ser retiradas. Para o Concello é, en concepto de aval, un 3% do presuposto base, que é o que figura nas cláusulas. E diso, nada de nada. É máis, nos escritos de renuncia que aportaron varias das empresas, figura claramente a cláusula pola que renuncian ao contrato. Adivíñano vostedes. Paso a citar literalmente o escrito de renuncia aportado por Servital, a primeira adxudicataria. Di que en el expediente de referencia ha transcurrido con creces, repito, con creces, el plazo máximo a contar desde la apertura de las proposiciones para realizar la adjudicación. Isto é o que di no seu escrito esta empresa e acode á cláusula 15.a do prego de cláusulas administrativas particulares e á lei de contratos do sector público para non manter a oferta. Por exemplo, o OHL, a terceira na lista de contratación, alude exactamente ao mesmo, para poder renunciar ao contrato sen sufrir ningún tipo de penalización. Isto sucede porque o pleno no que se adxudicou o servicio, en abril deste ano, tiña que haber sido celebrado en abril, sí, pero do ano 2021. Do ano 2021. É dicir, levamos un ano e medio de retraso. E esta, señor alcalde, señora concelleira, é a forma na que un concello, como o de Burela, perde uns 76.000 euros en penalizacións, debido ás 4 empresas que renunciaron, e se autoincrementa o custe do servicio, repito, autoincrementa o custe do servicio en 27.000 euros ao ano. Por mor dun novo exemplo da incapacidade para xestionar absolutamente nada con xeito por parte do actual goberno local de Burela, por parte dos seus concelleiros e concelleiras, señor Llano. E remitímonos, para que a xente comprobe que isto non é algo puntual, remitímonos a un par de exemplos recentes.
Por se a xente pensa que isto é algo casual. A lagrada do campo de fútbol da Marosa e ao asfaltado da Rúa do Camiño Real. Ambas as dúas obras tiveron que ser tramitadas ata en 2 ocasións. Ata en 2 ocasións, co correspondente incremento nos prezos. Pero que máis dá, dirá vostede, señor Llano, total, quen convida a este gasto excesivo das concesións e das obras que se realizan na nosa vila son os veciños e veciñas de Burela. Son eles os que convidan. Como non sae exclusivamente do seu peto, a vostede dá igual. Moitas gracias, señor alcalde. Don Manuel, modérese. Bueno, vamos a ver. Carmela, ¿quiere continuar? Ben, bueno, primeiro, contestando ao compañeiro do BNG, a don Mario, o do servizo propio sí que está encima da mesa, solicitouselle neste caso tamén a Diputación. É certo que tamén me veño informando de concellos do lado que si o teñen como servizo propio, como por exemplo Barreiros, e ahora mesmo o custe ali confírmame que está sobre os 20 euros. Aínda así temos en marcha ese estudo para ver a viabilidade non somente desa parte económica, senón realmente de que o funcionamento poida ser viable, non? Para, sobre todo, as contratacións, as baixas, e poder ter sempre esas auxiliares dispostas, sobre todo en fins de semana, entre semana. De todas formas, para solucionar agora este atraso non sería a mellor das opcións. Para contestarlle ao compañeiro Manuel, xa dixen eu antes que Servital, en este caso, había alegado eso, que se entende porque efectivamente en abril 2021 foi cando se abre ese sobre A e ese sobre B na mesa de contratación. O informe de valoración non chega ata febreiro 2022, isto xa o falamos no anterior pleno, non quixemos. Aquí no Concello non temos un técnico que o pudera facer, xa o expliquei no anterior pleno. Solicitámoslo á Diputación para non subcontratalo a unha empresa e retrasouse. Certamente se retrasou o informe de valoración e por ese motivo é polo que as empresas non se puderon adaptar a suba salarial que houve. Se vivíramos en outro momento, fai anos, pois seguramente non habería problema, non? Que é habitual o de retrasarse? Creo que todos o sabemos, todos os que estamos en esta sala. Por sorte ou por desgracia, na administración sí que todo se retrasa e sábelo sobre todo cando estás dentro. E sobre o aval, ese 3%, si quere o secretario contestarlle ao Rouco, agradezollo. É un pouco repetir o que se dixe na comisión formativa por a miña parte. Hai 2 tipos de garantías, garantía provisional e garantía definitiva. A garantía definitiva é perceptiva en todos os contratos, a garantía provisional é potestativa sendo un tipo de contrato e debe ser motivada cando se require. Neste caso, a garantía provisional do 3% non figuraba no pliego inicial, entón a garantía definitiva só entra en funcionamento posteriormente á entrega da documentación por a proposta de adjudicación. Don Mario, onde queda? Ben, sí, simplemente é unha boa referencia ao Concello de Barreiros para todo. A xestión ali creemos que é do máis eficiente. Entón, se toman esas referencias, vese que polo menos están tomando boas referencias. Ten certa lógica que ali o prezo seña máis alto por debido ao número de parroquias e a dispersión xeográfica que ten ese Concello, o tamaño tamén, pero o certo é que fan ben se fan caso de como se xestiona o Concello de Barreiros. Pois é evidente que é un problema este retraso, pero si todo é debido á subida dos salarios, pois que todos os problemas sexan debidos á subida dos salarios, non? É o que queremos que para a sociedade é positivo, insistir nisso nós imos ter, porque a pesar de que sí que xa non é a primeira vez que se nos dice que está ese estudio encima da mesa, non se nos presentou aínda, agora quedan 2 anos, porque o sistema deu máis prórroga, entón neses 2 anos queremos que é tempo suficiente, emplazámolos a que sí que se fagan ese estudio de viabilidade para ver
se é posible e eficiente que o asuma o Concello de Beiro, que se fai vostedes, pois non é eficiente, non hai porque non é positivo asumilo, pois non se asume. Moitas gracias. Moitas grazas, don Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. Señor alcalde, as persoas máis moderadas desta corporación están a este lado, desta sala de plenos, a este lado. No tocante ao que dixo, dúas puntualizacións á concelleira de Servicios Sociais. Que raro que vostedes non contraten a unha empresa para facer informes. Que raro que non contraten. En Pontevedra xa cerraron con chave. Xa non fan informes. Gústanos, iso sí que nos gusta, que recoñeza as eivas deste goberno, no tocante aos retrasos. O problema é que quen non paga ao final son os veciños e veciñas de Burela. Ese é o problema. Miren, a estas alturas do mandato só poden enganar vostedes a aqueles veciños e veciñas que se queiran deixar enganar. Calquera que vexa o que fan vostedes na súa xestión diaria, ou máis ben na ausencia desta, pode observar que non dan pé con bola. Cada vez que intentan facer algo, líana. O que sí se lles dá ben, xo, a ver se temos sorte de comprobalo neste pleno tamén, é interromper ao grupo da oposición, intentar faltarlle ao respeto, eso sí que se lles dá ben. Para iso sí que valen. Agora ben, para xerar o Concello de Burela, a vista está que non. Fíxese, señor Llano, o Concello de Burela ten uns 8 kilómetros cadrados, como saberán todos, redondeando, coa poboación concentrada como moito na metade do termo municipal. Non hai aldeas dispersas ás que levar servizos. Polo tanto, xestionar ditos servizos ten que ser moito máis sinxelo e iso debe levar un custe unitario para os mesmos moi inferior ao de outros concellos. Ben, para todos aqueles que nos estean a ver, imos a poñer 2 exemplos. Poderían ser moitos máis, pero para que entender o que tratamos de explicar, ben valen. Outeiro de Rei, gobernado polo Partido Popular, cunha superficie de 134 kilómetros cadrados, 16 veces máis grande que a Burela. Custe por hora do servicio de axuda no fogar, sin IVE, 15,90 euros. 15,90. 16 veces máis grande. Vilalba, para que vexan que non nos centramos só na boa xestión do Partido Popular. Vilalba, gobernado polo PSOE, cunha superficie de uns 380 kilómetros cadrados, 47 veces máis extenso que a Burela. 47 veces. Adiviñan cal é o custe por hora de servicio do servicio de axuda no fogar? Adiviñan? 14,75 euros. 14,75. Burela, 8 kilómetros cadrados, custe por hora do servicio de axuda no fogar. A señora concelleira dixo, está ben que busquen en Google, señora concelleira. A señora concelleira deu os datos con IVE, nós non o íbamos a dar con IVE, íbamos a dar sin IVE, para que parece que é menos cantidade. Burela, 8 kilómetros cadrados, 16,90 euros hora. 16,90. Segundo esta última adxudicación. E dirá algún veciño ou veciña que escoita isto que acabamos de mencionar, como é posible? Pois moi fácil. Se o prezo base de licitación do contrato que oferta o Concello de Burela é duns 18 euros, as empresas ofertarán un pouco máis á baixa, pero en función dese prezo. Se o prezo base ao que sacou o concurso este servicio o Concello de Burela houbera sido outra cantidade, por exemplo, 15 euros, as empresas ofertarían en función do prezo base de licitación. E o Concello de Burela e os veciños e veciñas de Burela forrarían un 20% neste servizo. E agora, señor alcalde, señora concelleira, non nos digan que o prezo ao que sacou o concurso o Concello de Burela era necesario para cubrir os gastos do servizo. Non nos veñan a dicir iso. Ou para que os empregados e empregadas da empresa concesionaria tiveran un salario digno. Non nos veñan a dicir iso. Ou acaso en Outeiro de Rei ou en Vilalba as empresas concesionarias non son capaces de cubrir este servicio. Traballan a perdas, acaso? Traballan a perdas. Acaso en Outeiro de Rei ou en Vilalba os empregados e empregadas non teñen un salario digno? Estame dicindo que os gobernos locais deses concellos permiten iso. Na primeira parte da nosa intervención demostramos ben as claras que non son capaces de xestionar absolutamente nada con xeito.
Nesta segunda parte, cos exemplos expostos, non só ratificamos o que mencionamos na nosa primeira quenda, senón que expuxemos as evidencias de que todo o que vostedes fan saelles demasiado caro aos veciños e veciñas de Burela. Demasiado caro. E, por desgracia, así nos vai na nosa vila. En resumo, hai que adxudicar o servicio de axuda no fogar? Sí. É este o modo de facelo? Rotundamente non. Moitas gracias, señor alcalde. Moi ben, moitas gracias, don Manuel. Primeiro que teño que dicir é que os veciños de Burela están moi ben representados porque en todos estes anos non tiramos un euro pola borda. Pois un bon remanente, están facendo boas obras, por tanto, fomos un exemplo claro de como hai que gestionar a economía. Que usted veña aquí dicindo que en Otero de Rei, poñendo exemplos que, vaya, por Dios, de outros concellos, notase que usted de dereita se está defendendo o gran capital. Eso é así, porque poñer de exemplo do Otero de 14 euros a 13 euros a 16 euros sin ter en conta máis nada a calidade do servizo. Vou dicir unha cousa, estes días estuve xente aquí no despacho que é traballadora de servicio de axuda no fogar, non en Burela, precisamente. Bueno, pois contame as súas cousas, as súas preocupacións e a súa contrato laboral, e o que lles van a facer e todo isto. Eu penso que é certo que non se pode ir moito para arriba, pero o prezo que temos aquí agora con esta adjudicación que pretendemos aprobar hoxe é exemplar, por lo menos comparativamente co que usted acaba de nomear. O que temos que ter en conta é a calidade do traballo e o que vai cobrar cada persoa que está ocupando un posto de traballo destas empresas. Se usted me dice que o importante é reducir o precio, sin máis, está usted moi mal orientando neste aspecto. Está despreciando a labor e o traballo das persoas que traballan nestas empresas, señor don Manuel. Así que é certo, vostedes teñen esa teima de que o importante é o capital e o que menos importa é o social e o laboral. Eso xa se ve claramente en cualquier repercusión que o PP está mandando últimamente. Penso que foi unha adjudicación, é certo que levou o seu tempo porque as empresas non llevamos a pedir o aval, acaba de comentarlo moi ben, usted xa pensaba que estábamos perdendo cartos por non exigirles o aval. Eso moi mala idea, por certo. O aval podese presentar despois unha vez adjudicada, que esta, por exemplo, de idades ainda non o ten. Xa o presentará. Penso que é unha boa oportunidade, levounos tempo, pero hai unha circunstancia que agora mesmo cualquier persoa debe de coñecer e recoñecer. Hai un problema gordo, moi gordo, na licitación e, sobre todo, na adjudicación de traballos, xeran para unha contrata de, usted acaba de nomearlo, dunha grada do campo de fútbol, como pode ser dun asfaltado, como pode ser de cualquier outra obra. Agora mesmo está a cousa preocupante e cada día que pasa, peor. Houbo unha cuestión que era importante para Barreiros, que foi un exemplo estes días, de que non foi adjudicada unhas obras de asfaltado ou de preparación de varias rúas naquel concello. Por qué? Porque está sucedendo continuamente. Hai empresas que están mandando xa moitos traballadores, están incluso pechando, e iso é o que non pode ser. Hai que procurar, sí, facer as cousas o antes posible, que vayan na mellor medida posible tamén suficiente caudal de cartos para que señan rentable e rendible para os traballadores, para as empresas, pero tamén que se apuraran nos concellos e cualquier particularidade que pudera existir por aí, non solamente para os concellos. Cualquier particular sabe que se vai contratar unha obra, hai moi pouca garantía de que dure o orzamento máis dunha semana. Así que temos a sorte, penso eu, de contar con esta empresa agora, vamos a procurar facer a adjudicación, porque é un ano máis vai nun bo orzamento, é unha boa pago por hora, baixamos con respecto ao que estamos pagando agora, porque claro, evidentemente estás pagando por razón de non haber unha contratación infirme como está habendo nesta vez. Así que, se les parece ben, vamos a votar a favor da adjudicación a Idades Sociedade Limitada para que le dé adiante o servizo do SAF no Concello de Burela. Votos a favor? En contra? Abstencións? Moi ben. Pois entonces queda xa adjudicada de momento inicialmente a esta empresa, o servizo do SAF. Ben, o seguinte punto é o expediente 11.444/2019, inventario ou catálogo de bens. Cando quera, señor secretario.
Disculpas. Procedo a ler a parte descriptiva do ditame da Comisión Informativa do Centro Local, cuxo teor literal é o seguinte. Primeiro, aprobamos mediante a formalización do inventario xeral de bens e dereitos da corporación, cuxos datos comunidades de cada ben e dereitos son os recolleitos no expediente, sendo os resumo por epígrafes o seguinte. Teñen o resumo por epígrafes, tanto o número de bens como a valoración. En consecuencia, o inventario xeral de bens e dereitos da corporación ascende a 15.323.816,91 euros. Segundo, a vista da natureza do procedimento que se trata, abrir un período de información pública por un prazo de un mes, co fin de que se hagan presentadas alegacións ao expediente no marco do acordo plenario de data 4 de fevereiro de 2021, de acordo co previsto do artigo 83 da Lei 32/2015 de 1 de outubro, mediante anuncio no BOP de Lugo e no tabuleiro de anuncios do Concello de Burela, incluindo o tabuleiro electrónico. Terceiro, conceder trámite de audiencia a favor da Audiencia Xeral de Costas, a Consellería competente de Poder Xunta de Galicia, así como a ADIF, por un prazo de un mes para que formulen as alegacións que estimen oportunas. Moitas gracias. Bueno, pues traemos a aprobación o inventario, este documento que é un inventario, un registro administrativo, donde debe de figurar pues, todo o que sea patrimonio, tanto en bens como en dereitos. Houve xa unha primeira, xa acabo de comentar, unha primeira exposición do inventario, houve alegacións, houve que incorporar esas alegacións a realizadas con toda, pues bueno, todos os erros que había, todas as alegacións, tuveronse en conta, mirarse tamén de colocar todo ao día, aspectos tales como a planimetría, bueno, todo, eu penso que se fixe unha boa labor durante todo este tempo, traise agora para a aprobación inicial, o patrimonio pues, está valorado aproximadamente en 15 millóns, casi 16 millóns de euros, todo o patrimonio que recolle pues, inmuebles sobre bueno, todo tipo de cuestións que se deben de apuntar, tanto os dereitos reais como os inmuebles, como vehículos, como todo o que sexa de propiedade do Concello de Burela. Bueno, vamos a establecer ahora a aprobación inicial, vai haber un mes para facer alegacións que houbera lugar e aprobar definitivamente unha vez que se teña publicado e pase polo tempo das alegacións. Bueno, decir que este documento, pues bueno, evidentemente ten que estar actualizado, pois esa debe ser a pretensión que anualmente se poda realizar unha renovación ou por lo menos unha revisión. Agora, si todo isto vai ben, pues bueno, quedaría xa listo para un ano. Bueno, pues a nosa proposta é aprobar este inventario revisalo pues, cando le corresponda dentro dun ano ou pouco máis. Don Mario, cando queira. Ben, tamén moi brevemente, é certo que xa se vira un prazo de alegacións, e houve diversas alegacións, unhas foron rexeitadas e outras non, nós naquele momento xa, por precaución de alguma maneira, estábamos na abstención, ahora vai se vir outro prazo de exposición pública na que entendemos que é probable que siga habendo alegacións, e bueno, nós seguimos na abstención, seguindo como, digamos que o proceso xa vai o seu curso, non temos moito máis que engadir. Moitas gracias. Moitas gracias, don Manolo. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Así que vamos para unha aprobación inicial do inventario. Tal e como veramos hai un ano e medio, ou máis dun ano e medio, en febreiro do ano pasado, puido ser, ou en xaneiro do ano pasado, non se procederá a unha aprobación inicial do inventario municipal. En varias ocasións preguntámoslle aquí en sede plenaria por que se estaba a dilatar tanto o plazo de aprobación deste inventario. En varias ocasións, os meus compañeros preguntáronlle. Nunca nos deu unha resposta clara. Estáme dicindo que nesta aprobación que se titula, teino aquí vostedes titulado, Proposta de ditame sobre a aprobación do inventario municipal de bens do Concello de Burela. Non fala de aprobación inicial. Polo título parece unha aprobación definitiva. Sin embargo, vamos aos puntos de acordo e pon, á vista da natureza do procedimento de que se trata, abrir un período de información pública por un prazo dun mes co fin de que sexan presentadas alegacións ao expediente no marco do acordo plenario de data de 4 de febreiro do ano 2021. Pero non se presentaron xa as alegacións. Non se presentaron xa. Entonces, como pode ser isto unha aprobación inicial? Como pode ser isto unha aprobación inicial? Ano e medio despois.
Seguimos arrastrando os pés. E así Burela non vai para arriba. Fíxese. Vostede, sí, non hai problema, por suposto, e despois nada de nada. Este é o resumo do que fai vostede e os seus concelleiros. Unha e outra vez, arrastrando os pés. Así é imposible que o Concello de Burela mellore, tal e como te acabo de dicir. Con vostedes no goberno é imposible. Tanto dá que gobernen con maioría como en coalición. Se están vostedes de por medio, o desastre está garantido. A vista está. Ano e medio despois, aprobación inicial do inventario. Manda narices. Non se esquezan, quen quedan retratados cada día, sexa no pleno ou non, son vostedes. Vostedes. Despois de que ningún dos seus membros busque excusas. Fíxese o que me acaba de dicir. Ao inventario municipal presentáronse 13 alegacións. 13. En xaneiro do ano pasado. Hai máis de 20 meses. E desestimáronse 6 desas alegacións totalmente, case que a metade. Mire que deron de que facer 13 alegacións. Sae a mes e medio por alegación. Mes e medio por alegación. E ainda estamos ca aprobación inicial. Daremos aprobado isto antes de que finalice o mandato. O inventario. Pois fíxese, como vostede ben saberá, só se estimaron ao completo 3 das 13 alegacións. E como curiosidade, as 3 alegacións estimadas non corresponden a ningún veciño individual. A ningún veciño individual da nosa vila. Ou ben son outras administracións, ou son algunha asociación. Pero ningún dos particulares que presentou alegacións lle foron estimadas ao completo. Que quere que lle diga neste asunto, señor Llano? O inventario municipal débese de facer, tense que facer, pero estas non son formas. Mes e medio por alegación. Manda narices. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Home, isto non é unha cuestión para cubrir e facer récords. Sabe que cando houve alegacións que foron difíciles, houve cuestións que houve que mirar e realmente consultar, isto non é unha carreira de fondo, veña, vamos a... É certo que se vai aprobar o inventario, pero dáse un mes de informar, por se acaso houvese alguna cousa. Eu creo que hai que dar oportunidades a xente para que poida, de alguma maneira, participar e colaborar e verse exactamente se está no seu dereito de poder facer algunha alegación ou se ten a oportunidade de facela. Por tanto, dáse ese mes a maiores. En todo caso, se non hai nada, evidentemente queda aprobado definitivamente. Se houver alguna alegación, trataríase de resolver e terá que ir a pleno, porque tampouco pasa nada con eso. Eu penso que agora sí que está recollido de unha maneira ben e rigurosa, ademais que as alegacións ben discutidas e realmente argumentadas, e pensamos que agora mesmo estamos en condicións de facer esta aprobación. Así que vamos a llevar para diante, non, Mario? É que só unha cousa, vostede acaba de decir que isto non era unha carreira de fondo. O que é unha carreira de fondo é os plenos deste concello, aos veciños que os veñen ver e aos que os siguen por YouTube. Iso é unha carreira de fondo. Moitas gracias, don Manuel. Moitas grazas. Gracias, señor Villado, por demostrar unha vez máis a presa que ten por ir para casa. Pero nós estamos aquí para defender da mellor forma posible os intereses dos veciños e veciñas de Burela. Aprobación inicial. Mire, a tardanza inusitada na tramitación deste expediente, sen ningunha explicación clara ao respecto, todas as veces que lle preguntamos, non nos ofrecen ningunha garantía. E por iso non podemos aprobar esta forma de proceder por parte do seu goberno. Se ben insistimos, o inventario municipal débese facer, e tense que facer. Pero o que non se pode facer é estar lastrando o día a día de Burela, con estes retrasos injustificados. É normal que haxa cousas que se compliquen, pero ano e medio para facer un inventario. Eso clama al cielo. Moitas grazas, señor alcalde. Moi ben, pois nada, eu penso que o que está xa argumentado, vai se aprobar o documento, que non é máis que xa digo, o rexistro administrativo que debe de contar todos os concellos, obrigatoriamente. Ben, pois vamos a proceder a votación para aprobar o inventario tal como está contemplado no seu expediente. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, pois entón queda aprobado.
O seguinte punto é expediente 898-2021, plan xeral e a modificación. Cando quere, señor secretario. Cedo ler a parte dispositiva do dictame da Comisión Informativa correspondente, conxuntor literal é o seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal nos términos que obra no expediente. Segundo, abrir un período de información pública durante 2 meses, mediante anuncio no Teorema de Ditos do Concello de Burela, no Diario Oficial de Galicia e nun dos xornais de maior difusión da provincia. Durante este período quedará o expediente con todos os documentos que integran a disposición de calquera que queira examinalo para que se presenten as alegacións que se estimen pertinentes. Así mesmo, está a disposición na sede electrónica deste Concello. Terceiro, suspender a tramitación e o otorgamento de licenzas nas áreas afectadas pola aprobación desta modificación puntual, nos términos que figuran no informe técnico de data 22/8/2022, a saber, as determinacións contempladas na referida modificación puntual supoñen unha modificación do réxime urbanístico vixente para todo o ámbito do territorio municipal, polo que se propón a suspensión do otorgamento de licencias urbanísticas e partición de terreos de edificación e de demolición en todo o ámbito municipal. En ningún caso quedan en suspenso aqueles títulos habitantes de obras maiores ou menores que sexan compatibles tanto co pixón en vigor como coa súa modificación puntual. Asemade, non afectará a implantación de actividades sempre cando o uso previsto sexa compatible con ambos planeamentos. En calquera caso, os títulos habitantes de obras de conservación e mantemento, entendo por tales a definidas no anexo 1 do Regulamento da Área do Solo de Galicia, non entran no ámbito de suspensión. Cuarto, remitir o presente acordo á Consello competente en materia de urbanismo, así como solicitar os informes prescriptivos de acordo coa legislación sectorial correspondente. Pois ben, bueno, traes aquí a aprobación inicial do plan xeral, do que sea as modificacións e o refundido, porque realmente este documento, que é un documento complexo, o que se fixo foi introducir as partes, as emendas, as denuncias, as alegacións, as cuestións de xurisprudencia que se trataron tamén aquí, e de refundir todo o documento, poñelo xa en planimetría actual e tamén recollida para que poida ser observada xa que as novas tecnologías. Bueno, penso que agora mesmo temos un documento que recolle todas as características urbanísticas de Burela, pero tamén serve para consultas previas, posiblemente dunha forma fácil en pouco tempo. Bueno, o que se fixo aquí foi o cumprimento de 2 sentenzas, unha delas fora das vivendas patrimoniadas, que había varias por aí, que houbera unha denuncia colectiva que se presentou e, bueno, deronlle razón, lógicamente, entonces, agora mesmo xa non están patrimoniadas esas vivendas e foi, pois eso, consecuencia do xuízo que se levou adiante a través do reclamo que se fixeron os propietarios. Outra que se fixo tamén a través do xuízo foi unha resolución de un particular que quería máis fondo na súa finca para poder edificar, exactamente, darlle razón, porque tiña que ser así, dado que guardaba os mesmos derechos que outros veciños adyacentes e, por tanto, tamén se recoñeceu. Fíxose un refundido, xa digo, que levou o seu tempo de todo o plan xeral. Hai outra cuestión que tivemos en conta, derivada de unhas características que poden darse en Burela, que son a diferencia de cotas en moitos lugares, para facer edificacións. Entón, permítese agora, ou vai se permitir, de poñer, por exemplo, os aparcadoiros tanto na planta baixa como na planta primeira, se fora a diferencia de cota justificada, lógicamente, cando se presenten os diferentes proxectos de construcción. Bueno, fixáronse recorreronse emendas de viais, o sea, emendas de ordenación detallada do solo urbano, fixose, penso que un documento agora que referencia clara, vamos a tela presente durante a partir de xa, non? Ese documento que xa digo que é moi complexo, vamos a ter 2 meses para que seña informado, para que a xente poida acudir, porque vamos a recomendar incluso que todos os vecinos de Burela, se teñen oportunidade, poidan observalo, por se teñen que fazer algunha alegación, porque erros sí que se detectaron. De planimetría, de outros erros, non sea nada que se analice, empezase a escarbar e realmente poden aparecer erros ou emendas que non foron aplicadas ou, bueno, que sei, hai moitas cousas aí que xa digo, é unha cuestión moi complexa, con moitísima información e, por tanto,
penso que estes 2 meses que se van a dar van ser unha oportunidade para que de alguma maneira todo o mundo poida ver se está afectado ou non está afectado, pode alegar ou non pode alegar. Pero en principio recollónose particularmente estas cousas e outras que se ganó muitísimo na cuestión de planimetría. Bueno, pues esta é a proposta para aprobalo agora e despois ter 2 meses a información pública ou que se hai algún tipo de alegación e resolvelas e aprobalo definitivamente. Don Mario. Ben, moitas grazas. Nós, pola experiencia que xa tivemos, ou tiven eu en 2013, cando se aprobou este actual visión, podeu recordar ao alcalde, que tamén estaba nesta corporación, tamén daquela se detectaran moitos erros, e o documento viaxara de Burela a Compostela en varias ocasións para correccións, e tamén vese que se detectaron varios neste expediente. É probable que se detecte algo máis, e que, como digo, o alcalde, xa alegacións. Entón, é certo que é o momento de que se abra un pedido de exposición pública e se poidan presentar esas alegacións e correxer os posibles erros que haxa nas próximos hasta que se dilucide como queda, digamos, esta modificación. Si que nos chama moito a atención, moitísimo a atención, unha parte que figura en varios dos informes que se fan de arquitectura técnica, o 16/6/2022, a Dirección Xeral de Planificación e Evaluación da Rede Ferroviaria, solicitouse e remitise un exemplar do instrumento urbanístico en castelán, e o 27/6/2022, a Dirección Xeral do Dominio Público Marítimo Terrestre solicita o mesmo, que se remita o documento en castelán, e dicimos nós, non habería un solo galego, non en cada ministerio, en todos os ministerios, en Madrid logo, non habería un galego que pudera entendelo, que tiñan que enviarse en castelán o informe. Porque, por outra parte, aproveitando esta circunstancia, queremos agradecer á empresa que redactou o documento que o fixara en galego, aínda que non fixo máis que cumprir coa Constitución Española, co Estatuto de Autonomía e coa Lei de Normalización Lingüística. Por iso, lle agradecemos que tiveran a delicadeza de un documento oficial do Concello de Burela pertenecente a Galiza e de redactalo en galego. Máis nada, nós estémonos. Moitas grazas. Moitas gracias, don Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. Dende o Grupo Municipal Popular puidemos comprobar que o expediente de modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal é sumamente extenso, para ser valorado con detalle no espazo dunha semana e emitir un xuízo axeitado. Por todo isto, imos aproveitar o espazo de exposición pública ao que se vai someter esta modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal para valorar máis polo miúdo a mesma. Botamos en falta, señor alcalde, que o actual goberno local non tivera a ben, unha vez máis, facer unha simple reunión de portavoces para buscar un consenso na elaboración desta modificación. Un asunto de calado para Burela que debería contar con máximo apoio plenario. Pero é algo que non nos sorprende tampouco a vista a lamentable forma de proceder no referente á comunicación de información ao longo de todo este mandato. E preguntámonos, en aras desa transparencia, se o Concello vai facer algún tipo de charla informativa de cara aos veciños e veciñas da nosa vila. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, farémoslo se é necesario. Sí. Vamos a ver unha cousa. Você acaba de decir aí, e está quedando aí, porque trae nos seus escritos posto todo o que ten que dicir, parece ben. Pero hai unha circunstancia. Nosotros comenzamos o Plan Xeral nos anos 2011, 2010 prácticamente, empezouse aí o 2009. Facíamos reunións daquela, o equipo de goberno facía reunións contando cos membros da oposición, daquela estaba o PP, e acudía, practicaba nas reunións que facíamos sobre o Plan Xeral, que empezábamos daquela. Reunímonos as asociacións que había. Incluso viña Cesa tamén como personal que pudera estar ou como empresa que pudera estar afectada. Bueno, era unha maneira democrática de facer un plan xeral que realmente repercutira e fose bon para todos. Eso fomos avanzando, empezamos, contratamos a empresa, teñemos a nosa reunión, viñemos aquí, había unha reunión cada vez que viña a empresa que levaba o tema do plan xeral, e vamos vendo, asistíamos perfectamente, cualquera dos representantes do povo, máis as diferentes asociacións que viñeran por aquí, pois que iban atendendo, ibase descubrindo e tal. Bueno, a partir do ano 2011, que seguiron co proceso, que do 2011 hasta o 15 estuvo gobernando aquí o PP,
Adiós transparencia. Non nos veron a chamar absolutamente para nada. Está dicindo usted que non lle fixamos ninguna cuestión agora para que participara na modificación, neste que é unha cuestión máis benténica, máis que política, menos mal, porque senón a ver como se resolvía isto. Pero non me veña poñendo exemplos de algo que exemplo sí que foi no seu momento, de non participar absolutamente en nada, de tal maneira que aprobaron un plan xeral que cada 3 páxinas un error e nosotros non practicamos pero prácticamente en ninguna das cousas. Por qué? Porque houve un oscurantismo, fíxose a toda leche, veña rapidez, total que ahora mismo pues, estamos nunha fase que realmente esperemos que non haxa moitas alegacións para que poida xa dunha vez incorporarse de unha forma definitiva no noso concello. Bueno, pues entón vamos a proceder á votación para esta aprobación inicial do... Non hai segundo turno. Así, no, como con os vin tan claros, pues veño. Estoy pensando na... Simplemente como estamos falando dos antecedentes do plan xeral, coincido en parte co que dixo o alcalde, tamén coincido moito co que dixo o señor Rogo, estamos totalmente de acordo na transparencia en que se poida consultar, analizar ben o documento detidamente e con calma reflexionalo ben. Os antecedentes son claros. Dende 95 ata o 2007 gobernou Burela o PP, non se fixo absolutamente ningún documento. No mandato 2007-2011 levouse a cabo un borrador, e en 2011 foi aí cando ese borrador se executou en forma de plan xeral. É certo que eu coincido a mí que foi cando comecei como concelleiro, que só se nos informaba nas comisións cando iba a pleno, porque había erros e viña de volta o documento ao pleno, había que subsanar eses erros, pero sí que non había absolutamente ninguna información. Sí que houve charlas informativas, a única que recordo en Burela sobre o plan xeral foi organizada polo BNG, na que, pois, daquela concelleira Ana Vescando, creo que foi en 2011 ou 2012, non recordo ben, naquela concelleira Ana Vescando, o diputado daquela época, Manuel Parga, explicaron ya a veciñanza que quixo asistir, explicabanlle os pormenores e as dúbidas que podían ter acerca do plan xeral. Iso son os antecedentes. Moitas gracias. Moi ben. Don Manuel? Sí, moitas gracias, señor alcalde. Gústame que se evidencie unha vez máis que están de acordo vostedes dous, que a xente non se esqueza, de quen está gobernando Burela. Vostedes, non sei se son conscientes dunha circunstancia. O alcalde acaba de seguir un pouquiño o discurrir plenario, non é a primeira vez, pero non sei se son conscientes dunha circunstancia. Este grupo municipal foi constituído no ano 2019, finais do ano 2019. Ben, gústame que o señor Pillado se remitira ao ano 95, ao ano da segregación de Burela. Algúns dos membros deste grupo municipal popular, que está aquí agora, por aquel entón ainda non fixeran a comunión. Gústanos que se remitan a esas fechas. Aquí, o que teñen que ser conscientes é que cada un tense que responsabilizar do que fai ou do que non fai. Do que fai ou do que non fai. E nós responsabilizámonos do que facemos ou non facemos nós. En todos estes anos que levamos de mandato, cuidaron observar que a pesar de que somos firmes e críticos nas intervencións, nunca nos referimos a cuestións nas que vostedes non estuveran no pasado no Concello de Burela. Sempre nos referimos a momentos nos que vostede estuvo gobernando ou o señor Pillado puido estar na corporación. Pero nunca facemos referencia a momentos nos que non estiveron vostedes, porque cada un debe responsabilizarse do que fai ou do que non fai. E aclarado isto, volvemos ao rego. Non nos sorprende que vostedes neguen a evidencia de que son incapaces de ser transparentes na súa xestión. Pero iso é algo ao que xa renunciamos dende hai tempo, ás súas explicacións, de por que non se informa o partido da oposición de cuestións das que son coñecedores ou deberían de ser coñecedores no equipo de goberno, porque é documentación que figura nas dependencias municipais. Como digo, iso é algo ao que renunciamos dende hai tempo, polo simple feito de que non hai excusa posible pola súa parte. Están infringindo a lei, xa o dixamos varias veces. A quen si lle debería dar explicacións son os vecinos e vecinas de Burela e as diversas asociacións que xa se teñen queixado neste sentido, a falta de transparencia. Máis que nada porque a vostedes se lles a acabar o mandato e supoño que quererán buscar a renovación. E, por certo, aclarando unha cuestión que dixo vostede antes, señor alcalde,
No Grupo Municipal Popular non nos gusta a improvisación. Facía referencia ao tema de que traigo todo escrito e tal. Non nos gusta a improvisación. Por iso non nos gusta a forma que teñen vostedes de gobernar, porque improvisan día a día. Moitas gracias, señor alcalde. Improvisar é unha manifestación de genio. Sí, é verdade. Os que improvisan realmente son persoas inteligentes, normalmente. Bueno, usted alegaba antes e poñía un exemplo claro de Castro de Rei. Nosotros tamén poñemos exemplos claros do que pasaba aquí. Entende? Usted poñía un exemplo claro de que en Castro Rei fan isto, fan aquilo. Bueno, pues tamén está meténdose en cuestións que non sei que lle espera hacer ali en Castro de Rei. Nosotros explicamos que exactamente no plan xeral sí que éramos, pensábamos, e queremos, e seguimos lo querendo, de que o plan xeral é unha cousa colectiva, debe ser compartida a responsabilidade. Por tanto, sí que fixáramos aquelo, e eran, penso que reunións moi positivas, iban salindo cousas, por lo menos había coñecemento, e había unha idea clara de como iba surdindo, e a hora da verdad, cando había que votalo, pues había unha base moi fundada. Agora non se fixo así, claro. Pero, bueno, sí que intentaremos nestes 2 meses de tempo que hai para alegar, pois ir facendo cousas realmente que a xente de Burela, se ten algunha dúbida, que pode vir a consultala. Bueno, pois entón vamos a pasar a votación. Votos a favor da aprobación inicial de modificación do PEXON. Abstencións. Ben, entón queda listo para a sentencia. Bien, vamos a ver unha cousa, porque no outro día na comisión, a verdad que foi algo que se nos querendo facelo, non nos lembramos, que quedou aí ese punto, que é a inclusión do punto número 6, que é licencias urbanísticas, que é unha cuestión referida á complementaria da obra da EDAR, e evidentemente xa explicamos un pouco, se puderon chamar ao secretario, a min, para explicar un pouco o tema. Entonces, para a inclusión neste orden do día deste punto, sería preciso votar para poder incluir. Entón, se non teñen ningún impedimento, pois incluímoslo e retornamos ese punto a continuación. Votos a favor estamos todos ben, perfecto, unanimidade entón. Entón, o punto número 6, expediente 1084 do 2022, que son licencias urbanísticas, que de suspensión ou, bueno, é unha cuestión referida, xa lle dixo ahora o señor secretario, as obras complementarias da EDAR de Burela, da nova EDAR. Cando queira, señor secretario. Procedo a ler a parte dispositiva da proposta da alcaldía, que é a seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente o proxecto de obra mellora do sistema de saneamento de Burela, fase 1, novo colector xeral de Burela, Lugo, de clave OH 327-646, logo do transcurrido o trámite de información pública previa. Segundo, adoptar o compromiso de hacerse cargo de calquera tipo de taxa, canon ou imposto de carácter local que resultan exigibles con motivo das obras. Terceiro, adoptar o compromiso de asumir a explotación, mantemento e conservación das obras e efectuar os traballos ordenados pola inspección facultativa despois da ejecución das obras, unha vez que sexan recibidas pola Administración Hidráulica de Galicia. Cuarto, adoptar o compromiso de establecemento ou utilización das tarifas pola prestación do servizo na medida axeitada pola explotación e amortización das obras, logo da súa cesión á entidade local. Quinto, adoptar o compromiso da prestación dos terrenos necesarios libre de cargas e gravados para a normal execución das obras. Este compromiso resulta do convenio pendente de asignatura con o ente público Portos de Galicia e a propia entidade pública empresarial Aguas de Galicia, polo que se adopta as especies do procedimento deste. Sexto, ratificar a solicitud efectuada pola alcaldía de financiamento do 100% do custo das obras do proxecto de obra, medio do sistema de saneamento de Burela, fase 1, novo colector xeral de Burela, Lugo. E está aquí. Pois moi ben. Bueno, fundamentalmente, xa saben todos vostedes que se está no trámite, a ver se é verdade que se culmina, non sei se se culminará, o Manuel, usted que me dicía que vamos a culminar, eso seguro, pero non sei como lle andará, o da realización da novedade. A realización da novedade é necesario facer unha obra complementaria que é o das canalizacións e todo isto, que é unha obra complexa, realmente complexa. E, bueno, para facer esta obra, fixo usted un convenio a 3 partes, ou por lo menos para facilitar a obra, fixos un convenio a 3 partes, o Concello, Portos de Galicia e Aguas de Galicia. Ese convenio que nos lo pasaron xa hai uns meses, nosotros revisámoslo e asinámoslo inmediatamente. Posteriormente houve unha modificación por parte de Portos que nos requería unha serie de cuestións que, bueno, sí que
tuvemos que facelas, que non as había, tuvemos que facelas e agora, máis ou menos, pois está todo resolto. Tamén vamos a aprobar inicialmente o que é o proxecto. O proxecto desta obra estuvo a exposición pública, publicouse no BOE, non houve ninguna alegación, por tanto, creemos que debemos por responsabilidade, debemos aprobar inicialmente. Bueno, por lo que se trata eso de marcar uns puntos que si estamos de acordo, acaba de leros, adoptar compromiso de facerse cargo de cualquier tipo de tasa, adoptar o compromiso de asumir a explotación, mantemento e conservación, adoptar un comportamento de establecementos de... Bueno, todo isto é que lo que figura no convenio de algún xeito. E nosotros sí que estamos de acordo en asinar ese convenio, por lo que adiantamos ahora é facilitar, aprobar aquí, a facilitar a obra complementaria que unha vez que esteña o convenio asinado xa de unha forma efectiva, pensamos que se vai a licitar o antes posible esa obra complementaria, que realmente, xa digo, é unha obra complexa, donde se van a modificar, vas a poner a renovar completamente a canalización de residuais. No Porto existe agora mesmo pues, bastante anarquía no aspecto de colocación de moitas destas cuestións de tuberías e despois leválas de forma xa renovada e ben con todas as garantías de funcionamento a nova EDAR. Son dous proxectos diferenciados, a nova EDAR máis a complementaria. Por tanto, que podemos hoxe aprobar as características e as propiedades para que isto se poida levar adiante o antes posible e da mellor maneira posible. Don Mario, cando queira. Ben, grazas. Acabamos de votar a urxencia. Se algún tema é urxente en Burela, é o desta obra complementaria da propia obra da EDA, non? É un problema medioambiental de primeira orde que temos neste concello que, pois, polo que sexan Augas de Galicia non ten moita presa en resolver. Evidentemente, nós estamos totalmente a favor de que se paga esta necesaria obra, así como a propia obra da EDA, a parte da obra complementaria. Xa se vai aprobar o convenio, pois a urxencia evidente para toda a veciñanza emplazar digamos, neste caso, a autoridade competente que leva a cabo a execución da obra. Moitas gracias. Moitas gracias, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Pois se van levar os dous nas cachas, xa verán. Mira, imos facer un breve resumo da situación actual da mellora do sistema de saneamento de Burela. Fase 1, novo colector xeral de Burela. Trátase dunha obra tramitada no marco do decreto 59/2013 de 14 de marzo, polo que se desenvolve a Lei de Augas de Galicia, en materia de execución de explotación de infraestructuras hidráulicas. O Concello de Burela solicitou a colaboración técnica e o financiamento para a execución da obra á Dirección de Augas de Galicia. E esta resolve acordar a colaboración con data 25 de abril de 2022. E a continuación, continuar ca tramitación polo que se solicita ao Concello de Burela con data 29 de abril deste mesmo ano, documentación municipal necesaria para proceder a esta licitación. O 29 de abril solicítase ao Concello documentación para poder seguir. Ben, a esta data, a día de hoxe, a este pleno, estás a esperar por parte de Augas de Galicia esa documentación municipal. 6 meses despois, da empresa, señor Llano, da empresa, señor Pillado. Hai que axudar, hai que axudar. 6 meses de retraso. Por outra banda, estás a tramitar o convenio de colaboración entre Augas de Galicia, Portos de Galicia e o Concello de Burela, en relación coas actuacións do dominio público portuario para a execución e mantemento das obras de mellora do sistema de saneamento de Burela, fase 1 con novo colector xeral de Burela. O 5 de xullo, o Concello de Burela deste ano aprobou o texto da proposta. E o 28 de xullo, Portos de Galicia propuxo a incorporación de cambios e, atendendo a estes, Augas de Galicia tamén propón cambios ao texto inicialmente remitido. O 18 de agosto remites a Portos de Galicia un novo texto. Por outra banda, a nós, ao Grupo Municipal Popular, sorprendeu-nos bastante atopar neste expediente un novo recoñecemento da incapacidade de xestión económica pola súa banda, señor Llano, e do fiasco da ausencia das súas políticas neste sentido. Concretamente, no informe de intervención que di o seguinte, e cito literalmente: este Concello, dada a súa escasa capacidade económica, ve o que me dixo na primeira intervención, no primeiro punto.
Iso de despilfarrar os cartos. Hai que aforrar, porque fan falta para outras cousas. Este concello, dada a súa escasa capacidade económica autónoma, que só lle permite destinar unha escasa parte dos seus recursos ordinarios ao financiamento das obras de inversión, é dicir, necesita de máis axentes, tería que acudir á vía do crédito, para financiar a súa aportación, calquera que esta sexa a obra de que se trate. A pesar de que puxaron a funcionar todos estes millóns de remanente. Fíxese o que di o informe de intervención. Disto dedúcese que a cantidade xerada para inversións é insuficiente. Isto dicio o interventor. É insuficiente para facer fronte ás necesidades inmediatas deste concello que deberá recorrer a endebedamentos suplementarios se se pretende continuar facendo fronte ás súas obrigas ineludibles. Ao acudir á vía do crédito, o concello tería que destinar unha parte importante dos seus escasos recursos ordinarios á amortización das cargas financeiras que se derivan das operacións do crédito que se concerte, así como ao pago dos intereses que resultasen das mesmas. E isto son datos obxectivos, aportados por vostedes unha vez máis. A luz do que di este informe, é incrible que vostede, fixo aí un momento, siga a sacar peito do ben que o está a facer en Burela en materia económica. É incrible. Hai que recoñecelo, señor alcalde. Vostede ten valor. Moitas gracias, señor alcalde. Todo, Manuel, eu non sei que lle recomenda a vostede soltar este lastre que está soltado. É que hai que ter, digamos, cara para decirnos o dos prazos. Isto da EDAR foi un compromiso adquirido por Aguas de Galicia no ano 2014. Estamos no ano 2022. E dice vostede que nosotros non cubrimos os prazos. Trae vostede unha, sí, bastante información que lle pasaron, que coincide, sí, exactamente. Pasan a información, pero hai que ter, vamos a ver, o que está facendo caedar é un desprecio absoluto a veciñanza de Burela. É un desprecio, porque desde o ano 14, mira que fomos ali veces a ver como vai o proxecto non hai que mirar, sempre tirando para atrás, o medio ambiente preocupa. Houbo que combinar realmente equilibrios para que ter as praias quedaron todas bastante ben, pero en algún momento seguramente de casualidade, porque a EDAR que temos agora non é capaz de absorber e facer un bon traballo porque é imposible. Non hai ni tecnoloxía ni capacidade. Pero que me diga eso de que nosotros retrasamos, que non facemos, que non deixamos de facer. Unha das cousas é o retraso absoluto, é feito, penso eu, que adrede, para que Burela non conte de forma inmediata cunha nova EDAR. Eso é así, por as comprobacións que estamos a facer. E tivemos outro día unha reunión telemática con Aguas de Galicia, fixamos a pregunta, evasivas, sempre evasivas. Claro, que nos pidan a nosotros unha documentación, cando esa documentación debe de tela portos, eso tamén é pasarlle a bola ao Concello de Burela encima, dicindo que estamos retrasando no que nos piden, cando tiña que tela portos. É portos ou non é unha entidade autónoma na súa xestión. Non ten que ter a canalización ben determinada, ben localizada e coa planimetría ben feita. E mándalle fazer ao Concello de Burela. O Concello de Burela, claro, hai que facer levantamentos topográficos, hai que facer aí, e iso leva o seu tempo. Encima, encasquíllanos a nosotros que si o retraso é por culpa do Concello. Bueno, home, eso é o que nos faltaba. A irresponsabilidade, e sobre todo o desprezo que está facendo en moitos aspectos, tanto na sanidade como en outras cousas, ao Concello de Burela e a comarca da Mariña. Eso non pode ser. Nosotros xa asinamos, e fomos os primeiros en asinar o convenio ese das tres partes. Despois viñeron con cuestións, tanto Aguas de Galicia como Portos. Aí non, mire, ten que nos mandar a parte deso, estaba ben, pero hai que, agora vamos a incluir unha nova parte. E veña retrasos, os retrasos non son pola nosa conta, xa yo lo digo. Ahora, do que se trata é de facilitar pola nosa conta, para facilitar do Concello, que as obras vayan para adiante o antes posible. E xa veremos a pesa que se dan aí en Santiago, Aguas de Galicia e Portos. Eso sí que xa sabemos que xa vamos a falar. Eu estou respetando moito o tema porque non quero buscar batallas que non interesan para nada. Eu que quero que se fagan as cousas.
pero sí que estamos agarrando, porque sí que vamos a facer conclusións de todo o proceso que se leva desde en Burela desde o ano 14 ao 22, sin resolver. Ainda están aí co proxecto que sí, que sí, da nova edad. Ya complementaria, que xa va meses feito, xa tiene que estar licitado, xa tiene que estar rematado, que vai ser unha obra complexa, que vai levar o seu tempo. Don Mari, cando queira. Perdone que... Non se preocupe. Desde logo, dentro do BNG non vamos participar na tópica e típica lea bipartidista de utilizar as institucións que se Portos de Galicia ou Augas contra un concello ou outro, e utilizar que esta obra se fai e non se fai, o que hai que facer a obra complementaria e facer a edad. E menos vamos participar nese debate cando se introduce o debate dicindo que se nos vai dar nas cachas. Este é o pleno ordinario do Concello de Burela, un órgano colexiado, non é a taberna. Porque unhas veces ou outras todos temos un ton distendido, pero eso non é un ton distendido. Eso non procede, eu creo, nun pleno dun concello, dunha democracia. E logo, fíxose referencia ao informe polo que se justifica que o 100% da financiación da obra corre a cargo de Augas de Galicia, home, que xa faltaría. É que si o Concello de Burela gobernara o PP, gobernara o PSOE, gobernara o BNG, ou gobernara a organización política que fora, puxera un euro, un só euro, para pagar e dar, este grupo municipal votaría en contra. Porque a competencia é o compromiso de Augas de Galicia. Augas de Galiza. Augas de Galiza. Pois ao mellor sí que lle corresponde facer a obra de dar. A Augas de Galiza. O seu propio nome o indica. Non hai que ser moi espabilado para saber o que é Augas de Galiza. Entón, claro, o 100% da financiación corresponde a Augas de Galiza. É que eu acho que o justificar xa lle chega bastante. Entón, nós o que non vamos a participar nese tipo de debate é encima, pois, como se nos fixera un favor por pagar o 100% da obra. Home, non. Goberne quen goberne na Xunta, no Concello, na Diputación, no Estado, na Unión Europea, esa obra ten que facer a Xunta de Galicia. Moitas gracias. Moi ben, gracias, don Manuel. Moitas grazas, señor Pillado, por demostrar a súa valía como guardacostas. Vai protagonizar a segunda parte. Gústame que pase por alto a endebleza económica do Concello de Burela e que se centre noutras cuestións. Gústame que pase por alto e que protexa unha vez máis ao seu querido amigo, o señor Llano. Vostede, señor Llano, non para de queixarse do retraso na obra de Edar. Algún positivista diría, máis vale tarde que nunca, un positivista. Negativos como a vostedes, oye, é o que teñen. Lémbrolle que este grupo municipal está constituído dende finais do ano 2019, volvo a lembrar. E no seu día xa lle garantimos Dios, que lástima que o señor Pillado non alza voz agora. Que lástima. Sí, bueno. E no seu día xa lle garantimos que este proxecto ia sair para adiante e, como pode comprobar, está a sair para adiante, queira ou non. A pesares da pandemia que houve de por medio, que trastocou moitos plans, obrigando, neste caso, en concreto, a ter que prorrogar esta obra uns meses, algo que xa foi autorizado. Pero o certo e verdade é que a obra vai sair para adiante, porque ten o selo do Partido Popular, e vai salir para adiante. Esta excusa, o da pandemia, puxeron a vostedes en moitas ocasións. Moitas ocasións, Agora, rasgan as vestiduras. Moi a pesar de que vostedes non paren de lastrar o mesmo coa súa máis que demostrada lentitude a hora de tramitar a documentación, e nisto non ia ser menos, en abril deste mesmo ano solicitouse a Augas de Galicia, como dixen, a documentación necesaria para continuar a licitación. E, ó sorpresa, como non, vostedes, a día de hoxe, aínda non lle la remitiron, acumulando un retraso de medio ano sobre unha obra que é fundamental para Burela. En máis dunha ocasión, vostede recoñeceu a súa incapacidade para negociar e tramitar nada. Recoñeceu-no vostede neste pleno. Neste asunto tamén, e dicíanos, dígalle aos seus amigos da Xunta que fan isto, que fan aquilo. Que non lo dito aquí moitas veces. Non se lembra? Ben. Pois ben, unha vez máis, reiterolle o noso ofrecemento. Se vostede e o seu equipo non se ven capaces, non se preocupe, nos faremos o seu traballo, non se preocupe. Solicítenos unha formal colaboración e nós faremos o seu traballo. Non hai problema ningún. E xa para rematar, como este proxecto é un compromiso deste grupo municipal coa nosa vila, non podemos senón apoiar este pertinente trámite, a pesar de que vostedes non axudan moito ao non parar de arrastrar os pés.
É unha cuestión que se esqueceu a ambos os dous, supoño que intencionadamente. A clave de todo isto, porque senón non vai haber nada, igual que non hai nada coa fábrica do salmón, a clave de todo isto é o Ministerio de Transición Ecolóxica. Mentres non emita o informe favorable, vamos mal, nin fábrica de salmón, nin EDAR. Aí quen goberna? Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, don Manuel. O de salmón vai ben, xa yo digo. Xa yo digo, E bueno, non sei que decir, porque evidentemente que se nos diga ese manuscrito aí dicindo cuestións que son un pouco de vergoña, pois bueno, que lle vou dicir? Usted leu antes un texto que escribe un técnico deste concello. Son cuestións que, se usted observa, prácticamente salen todos os informes dos técnicos, todas esas advertencias, porque é normal. É un texto que prácticamente copian e pegan porque é común para todos os informes. O sea, veo este ler un informe que casi como sei de memoria. E despois non veña dicindo que houve unha pandemia ou que deixou de haber. A pandemia afectou a todo, lógicamente. Houve un retraso na cuestión da observación e valoración do proxecto executivo. Pero xa foi unha condición tamén que, hai un problema gordísimo derivado de todo isto. Estos son fondos europeos. Fondos europeos. Son 9 millóns de euros que estamos xogando. 9 millóns de euros. Os fondos europeos caducan no ano 23. Xa caducaban no 21. Agora están solicitando 2 anos de prórroga. O sea que isto xa estaba caducado. Pero hai, sí, 2 anos que se pode manter a cuestión. Por tanto, a verdade é que o retraso é máis que significativo. Ya o desprecio, xa digo, porque isto podíase fazer de outra maneira, porque falase cos técnicos, como un primeiro momento, que eso arrincaba e iba perfectamente, pero de golpe, non solamente a pandemia tuvo moito que ver, senón outras cosas tuveron moito máis que ver con todo isto. E claro que é necesario, este aproba, bueno, porque como non vamos a estar de acordo en facer unha edad, poñenala xa, que igual lle dá tempo a poñela como non, no próximo programa electoral. Unha novedade para o Concello de Burela. Grupo PP. Claro, está aí perfectamente, pero, como lle dice tamén, entre paréntesis, gracias a isto retraso que se conseguiu de fazer desde a Xunta, podemos leválo nosotros no programa electoral. Algo así. Redate non ben e faga non ben e lea non ben. Bueno, a obra complementaria é unha obra necesaria, unha obra imperativa para poder facer a novedade, levar non somente as tuberías, senón que leva outras cuestións, como cuestións de decantación para evitar posibles inundacións, etcétera, que no seu funcionamento, se funciona ben, pois desde logo van evitar moitos problemas. Así que vamos a dar para adiante, se lles parece ben, a votación. Votos a favor? Ben, pois perfectamente. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, que é a dación de conta de casos da alcaldía, que xa o teñen vostedes. O 8 é a dación de conta do acordo da Xunta de Goberno, que tamén o teñen. O 9 é a proposta de resolución, moción de defensa da flota pesqueira. Hai 3 mocións, que xa falamos delas, nas comisións informativas, con respecto ás 3 mocións que os 3 grupos, cada un respectivamente, presenta para defender, en principio, o sector pesqueiro e tamén defender que non se aplique a normativa que queren aplicar desde a Unión Europea. Evidentemente, cada grupo pode defender a súa moción, se algo, pues bueno, concreto e específico de cada grupo, pero eu penso que xa acordamos que das 3 mocións respondiremos, digamos, e sacamos unhas conclusións que señan comuns os 3 grupos para aplicar e enviar. Pois xa saben que saliu a noticia boa que queda restringido, non son 87, xa son menos, porque eliminaron 41 lugares, entonces, bueno, sempre se hai que recoñecer aí que, por lo menos, na Unión Europea xa se deron de conta que non fixeron ben as cousas. O sea, iso é algo positivo xa. Pero, de todas maneiras, mañá a 1 da tarde, vamos ter aquí, se queren vir hasta aquí, poden vir, pues asinaron todos
o manifesto que temos aí nesa mesa, se algún dos presentes se queren asinar, pois poden facelo. Mañá vamos a presentar todas as asinaturas aquí, as que están en ARSA, que están en ACIA, que están no Concello, en la Cofradía de Pescadores. Vamos a enviarlas mañá. Así que, bueno, pois entonces, se queren, damos un paso aos voceiros e despois, se queren, tamén facemos unha cuestión a ver se chegamos a un acordo rápido e frutífero e claro sobre este tema. Don Mario, cando queira. Ben, paso a defender a moción que evidentemente é moi similar a calquera das outras dúas que é a defensa da flota pesqueira galega. O 15 de setembro deste mesmo ano, fai uns días, a Comisión Europea publicaba o veto á pesca de fondo en 87 das áreas nas que, digamos, un pouco a nosa flota faena, non? Isto afecta a barcos de arrastre, pero tamén afecta a barcos de palangre e malla, case en maior medida que os de arrastre. O sector pesqueiro galego xa está sometido a todo tipo de restriccións, limitacións e regulacións para controlalo, e despois de todo iso, ainda por encima é demonizado e desprezado como se fose responsable do mal estado dos ecosistemas nos que faena, non? O sector galego pesqueiro é experto en boas prácticas en cuidar tanto o produto como o ecosistema, pero recibe a cambio que vai se ver limitada a súa capacidade por reducirlle, digamos, os calados nos que se pode faenar. Nós creemos que dende a Unión Europea, dende logo, non lle van a enseñar á flota galega a cuidar o peixe e a cuidar os ecosistemas, porque por moi ecologistas que señan, os mariñeiros galegos levan toda a vida cuidando o peixe, cuidando o mar, e non lles van a enseñar dentro dos despachos de Bruselas a facer iso. E ademais hai que destacar que a flota galega é máis importante da Unión Europea, representa a medalla da flota española, os caladoiros nos que faena están no máximo rendemento sostible, eso é porque a propia frota é a que coida dos caladoiros, non? Por así dicilo, vivimos toda a vida sometidos ao pensamento de que somos un país pobre. E nós creemos que non hai nada máis longe da realidade. A Mariña e Galiza son ricos, son moi ricas. O que acontece é que estamos empobrecidos pola Unión Europea, co beneplácito recorrente do Estado español e da Xunta de Galicia, que en lugar de velar polos nosos intereses, polos intereses dos nosos sectores económicos e polos intereses en concreto da nosa flota, actúa en acordo coa Unión Europea para que seña todo ao contrario. En concreto, a aplicación deste veto afecta a 200 barcos galegos, entre que se topan embarcacións de Celeira de Burela, que faenan en augas das nosas cotas, pero tamén en Grasol, en Francia ou Irlanda, tanto ao pincho, ao rastro, como á volanta, non? A pesca é un puntán na nosa economía, eso creo que non lle escapa a naide, na galega e na da mariña, e en concreto tamén na da nosa vida, en Burela. Teremos tamén destacar que esta decisión da Comisión Europea tómase sen ter en conta informes de impacto socioeconómico, sen ter en conta os estudos científicos e avanzados ao respecto, e que se fixo tamén á marxe do Parlamento Europeo e, polo tanto, unha decisión tamén do máis antidemocrática, porque non se consultou ao Parlamento Europeo, que é o que deberá representar a todos os povos da Europa, nin se consultou ao sector nin aos afectados, non? Paso xa a ler por todo iso os acordos, creo que vai ser fácil xuntar os acordos, porque o primeiro punto creo que é coincidente na maioría en todas as mocións, e logo os seguintes podense engadir por separado, creo que non ten por que haber problema. Instar ao Goberno do Estado e a Xunta de Galiza que actúen conxuntamente para defender a flota pesqueira galega das artes de fondo, esgotando todas as vías posibles para paralizar estas lesivas medidas, e de acordo co sector, iniciar de inmediato o procedimento de reclamación por todas as vías posibles, incluída a xudicial, contra a decisión da Comisión Europea de prohibir as actividades pesqueiras que coleven contacto co fondo do mar nas 87 zonas de pesca entre o Golfo de Cádiz e o norte de Lanzón. Moitas grazas. Moi ben, don Mario. Don Manuel, quen defenderá? Giovanna, cando queira. Paso a ler a exposición de motivos da nosa moción.
o 19 de setembro, asistíamos con asombro á publicación no Diario Oficial da Unión Europea do Reglamento de Execución 2022/1614 de la Comisión de 15 de septiembre de 2022 por el que se determinan las zonas de pesca en aguas profundas existentes y establece una lista de zonas en las que se conoce la existencia de ecosistemas marinos vulnerables o la posibilidad de que existan, que entrará en vigor en 20 días. Esta decisión unilateral tomada sen ter falado cos estados nin co sector é unha mostra máis da mala fe da Comunidade Europea, pois na súa visita a Galicia o pasado mes de xullo a directora xeral de Asuntos Marítimos e Pescas da Comisión Europea comprometérase a revisar a medida con máis datos e informes, cousa que non fixo. É totalmente indignante e un despropósito que Bruselas vete a pesca de fondo atendendo únicamente aos aspectos medioambientais e non aos científicos nin socioeconómicos. Só en Galicia esta prohibición afecta alrededor, como dixo Mario fai un pouco, de 200 barcos de capital galego e de xeito directo e o seu impacto potencial podería chegar a 1 milleiro de buques. Ben polo solapamento de zonas de pesca ou pola futura ampliación desta prohibición. Sempre defendemos que todas as artes de pesca son respetuosas co medio ambiente se se usan ben. Medidas como estas, arbitrarias e sen base científica, poñen en risco o futuro da frota e poden supoñer unha importante perda de buques, empregos e alimentos de calidade. O 20 de setembro, o Goberno galego mantiña unha reunión co sector e con xuristas expertos para analizar o posible recurso e ver o xeito máis efectivo de actuar contra este veto para defender os intereses da frota. Así, o Goberno galego urxe a construir unha posición sólida a nivel nacional contra o veto á pesca de fondo e compromete o seu apoio aos distintos recursos xudiciais que se presenten. É fundamental unha resposta xudicial estatal, dado que se trata dun asunto que perxudica tamén a outras comunidades, non só a Galicia. Esta cuestión foi trasladada polo presidente da Xunta ao Executivo do Estado e foi exposta o 21 de setembro na reunión co sector e a secretaria xeral de Pesca do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Popular do Concello de Burela presenta os seguintes acordos. Primeiro, apoie tanto o imprescindible recurso do Goberno de España diante da decisión da Comisión Europea de vetar a pesca de fondo, como todas aquelas medidas legais que adopten as empresas armadoras pola súa conta. E segundo, reitere ao Goberno de España a urxente necesidade de solicitar da Comisión Europea que rectifique e anule o novo reglamento UE 2022/1614 da Comisión de 15 de setembro de 2022, polo que se determinan as zonas de pesca en aguas fondas e se establece unha lista de zonas nas que se coñece a existencia de ecosistemas mariños vulnerables ou a posibilidade de que existan, que entrará en vigor a comezos en 3 días, verdad. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues moi ben, basicamente sí, estamos de acordo todos aquí con o que se está expoñendo, tamén desde o SOI está se levando adiante. Por certo, houve a iniciativa última de levar isto a xuicio e enxuiciar a cuestión para evitar que se levara para adiante esta determinación. Hoxe xa digo que se resolveu de deixar 41 zonas por menos para pescar, que iso significa que aí houve un recoñecemento que, bueno, que se apuraron moito en aplicar esta normativa. E despois hai unha cousa seria, isto é un serio, isto é unha cuestión realmente que necesita de debate e equilibrio entre todos, entre todas as partes. E certo, o medio ambiente debe preocupar, pero tamén debe preocupar onde encaixa perfectamente a actividade náutico-pesqueira. Penso que é fundamental para aquí, para Burela, a actividade náutico-pesqueira é unha referencia clara en todos os aspectos. Acaban de decir vostedes, é un exemplo claro de como se pesca ese respeto ao medio ambiente e ás especies de unha forma sostible. Aí temos o pincho, aí temos o bonito, aí eu penso que se está dando un exemplo claro de como se fai, non? Que se tome unha decisión unilateral, única exclusivamente desde Europa, desde a Comisión. O único propósito fundamental, porque aí negociase todo. Cando se empeza a negociar temas na Unión Europea, a pesca é como unha calderilla. Bueno, pois se tú me das esta cuestión, esta cesión ou non cesión na pesca. Penso que estás levando moi mal todos estes temas
eu, con a miña idea, é que realmente temos moi pouco peso, tanto Galicia como o Estado, moi pouco peso na Unión Europea. Que de forma, a partir do día 9, aquí acabouse esos caladoiros, aquí xa non se pode faenar, aquí xa non se pode facer absolutamente nada, por comando eu. Eso é unha decisión dictatorial porque non se levou para adiante ninguna cuestión de que todo o mundo poderá colaborar e aportar e, desde logo, definir claramente, saber que é o que se pode facer para que a pesca siga sendo sostible, pero ao mesmo tempo a actividade socioeconómica tamén. Levouse mal, fixose mal. Hai estudios que non avalan o que dicen a esa comisión. Por tanto, van a volver para atrás, ainda que agora mesmo rebaixaron 41, pero as outras 47 van a continuar aí e a ver como afectan. Non van a afectar tanto como iba a ser nun primeiro momento, pero debemos, penso eu, que estar unidos nesto, que voten para esa lei que aprobaron, esa normativa, que a voten xa inmediatamente, hasta que se faga isto moito máis democrático, en vez de poida colaborar e participar de forma activa e realmente que se teña en conta, que teñamos peso para facelo. Non podemos descuidar o ter peso, porque senón vanos a obrigar a cosas que non podemos nin debemos admitir. Así que nosotros tamén coincidimos na defensa total do que é a flota, que queremos defendela da súa forma máis integral, defendemos toda esta actividade, pensamos que é fundamental, tanto para Burela como para a Mariña, en Zaleiro, en Galicia, que debe ser unha cuestión que debe de perdurar e continuar por los séculos e séculos. Así que, o primeiro punto, que é a defensa do sector, penso que debemos incorporar os tres, e despois instar, se queréis, a isto que máis ou menos coincidimos, de que voten a esta normativa para baixo, que conten co sector para concretar os puntos en que se vai a definir, e nada máis, si se ocurre algo, pues refundimos eso, facemos un documento que integre estas peticións. Como é? Pero entendo que hai un segundo turno de cada grupo, non? Ben, moitas grazas, señor alcalde. É a segunda vez que o porceiro do Partido Popular me di que teño presa en ir á casa. A primeira vez dixenlle que a mí non me agardaba nada, que non tiña presa. E agora vou dicir que aí mentín, porque a mí na miña casa agarda meu pai, a parte de miña avó e miña nai. E agora sei que meu pai está na casa. Antes, cando era un neno, non sabía, porque meu pai foi toda a vida mariñeiro, non? Non é por personalizar, pero o que quero agora mesmo nesta segunda intervención é acordarme de todos os mariñeiros galegos, como a meu pai, e das súas familias, como a miña, que levan a vida inteira traballando, e agora lles din que ese traballo era nocivo para o medio mariño. Quero recordarme de todos os traballadores e traballadoras do mar, do sector pesqueiro da mariña, que son capaces de xerar produto de calidade coas máis tradicionais artes e converter o artesanal en industrial, que se lles din que todo ese traballo ahora dilles a Unión Europea que non serve de nada. Quero recordar a todos os mariñeiros que vían a súa familia 2 ou 3 días ao mes e que lles din agora que non cuidaban o peixe e que non cuidaban os ecosistemas mariños. Eu quero recordar tamén a todos os mariñeiros que, aparte de mariñeiros, eran emigrantes. O que pasa é que eran emigrantes en Gran Sol, non en outra patria, e que teñen que escoitar dos que pisan a terra dos despachos de Bruselas que xa non poden faenar onde sempre fixeron. É todo porque agora a capital interésase ser verde e ecoloxista para seguir sometendo as clases populares, como eses mariñeiros e as súas familias, enriquecéndose á súa costa, non? E ollo que mencionou o señor alcalde as declaracións do ministro de hoxe. E a min parece do máis perigoso e moi graves. A parte de que xa foron desmentidas pola Unión Europea, porque parece que se conforma con que haxa polo menos 41 caladoiros. E a frota galega non se pode conformar. A frota galega non lle valen 41 caladoiros, os 77. A frota galega ten que estar en todos os caladoiros. O problema é que todos os ministros e os conselleiros de pesca que houve, tanto dunha como da outra organización, o PP e o PSOE, que sempre gobernaron, o que dixo o señor alcalde, nunca tiveron peso, non lles interesou ter peso en Bruselas en defender as intereses da frota galega, nin os presidentes que tiñan ao cargo, non? E o problema non está nos caladoiros. O problema non está en Gran Sol, ou en Francia, ou en Escocia, ou en Irlanda. O problema está en Bruselas e na Unión Europea,
que é onde se toman as decisións, porque algúns, dixémolo sempre, Unión Europea, ruína da pesca galega. Algúns levamos desde os anos 80 dicindo, e parece que é agora cando a xente se comeza a dar conta, é iso o que queremos ver. O problema non está nos caladoiros, o problema está en Bruselas, e ese é o problema que ten a flota galega. Moitas gracias. Moi ben, don Mario, sorprenderos aí. Bueno, Giovanna, cando queira. Gracias, señor alcalde. En referencia ao que xa comentou Mario, en referencia ao anuncio do ministro Planas, segundo temos entendido, a Comisión Europea desmentiu oficialmente ese anuncio de retirada da prohibición a 41 áreas. Según declaración á TVG, non hai cambio no reglamento, non houve ninguna negociación, todas as 87 áreas serán pechadas e a veda xa se aplicaba a partir dos 400 metros. Pese a iso, oxalá que fose certo, se fose certo, pedimos que se aporte seguridade xurídica ao sector e garantías de que non vayan sufrir sancións de faenar nesas zonas. Agora mesmo, este anuncio único que conseguiu é máis incertidumbre a 3 días da entrada en vigor do reglamento. Aparte disso, acabamos de informar o noso compañeiro Francisco Millán, eurodiputado e representante polo Partido Popular na Comisión de Pesca, que o Parlamento Europeo acaba de aprobar a emenda presentada polo Grupo Popular pedindo a revisión do veto á pesca de fondo de 87 áreas. Por certo, tamén se pedía a suspensión, pero esa votación perdeuse pola votación dos verdes e tamén dos socialistas da Eurocámara. Aquí o Mario falaba de peso, tamén pode recordar o peso que ten Ana Millán, Ana Miranda, perdón, a súa eurodiputada, que forma parte dos verdes, que é a mesma que cae, que quen levou esta proposta foi justamente o comisario verde, justamente onde están vos segregados na Eurocámara. Despois desto, como vemos que todos queremos chegar a un acordo, fai un exemplo do que se aprobou a semana pasada no Parlamento de Galicia. Paso a ler. O Parlamento de Galicia acordou por unanimidade reiterar o acordo aprobado por unanimidade na Comisión Octava de Pesca e Marisqueo na sesión que tivo lugar o 6 de setembro de 2022, no que di o seguinte: o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a demandar ao Goberno de España que rexeite públicamente os ataques que o sector do arrastre de fondo está a sufrir por parte da Comisión Europea, que defenda a importancia deste sector no conxunto do sector pesqueiro e da economía marítima europea, que solicite ao Comisario de Medio Ambiente que teña en conta as opinións do sector e os datos cuantitativos e da súa representación sobre a total da flota pesqueira europea. E o segundo punto é o mesmo que a nosa moción, polo que non volvo a repetir. Gustaríanos, como dixo o señor alcalde, incluir todos estes puntos e nada máis. Gracias. Pois ben, moitas gracias. Entón, bueno, é curioso porque refírome que non hai peso, porque non hai tampouco argumentación, non hai capacidade en principio. Estáse comprobando aquí, que non podemos reducir un problema que nos está afectando, que sale de algo alleo a nosotros, e meter unhas culpiñas. Mira, este xa meteu a pata aquí, aquele claro, o do bloque non levou ben a cousa, nosotros sí que conseguimos, pero vamos a ver. Que barbaridade. Hai que ser serios en todo isto. Non vamos aquí a discutir, a ver se que fixo o meu, que fixo o seu. Aquí é algo que nos están dando por detrás un aspecto que nos vai afectar moi duro. Que nos está facendo a Comisión Europea. Temos que facer aquí peso ou non peso e argumentar suficiente para que eso se volva atrás. Que é iso de que a min este fíxome ben, pero o PP ahora, mira, recollenos unha emenda, o ministro equivocou, porque se están botando para atrás. Home, non creo que un ministro saque unha noticia nese aspecto. E agora que lle digan, no, van os 87, van os 87. É igual, ainda que van 87, que van 47. Vai afectar igual. É o que quero dicir é que a ver se somos
capaces e, desde logo, chegar a Europa con peso, sí, pero con peso argumental, con capacidade, con xente que realmente represente, que non vai ali a cobrar os 15.000 euros mensuais e cosas dese estilo. Eso é o que queremos. E que se vexa claramente que aquí estamos para traballar, para beneficiar ao conxunto da economía, ao conxunto da sociedade, ao conxunto do que estamos, da nosa actividade pesqueira. Eso é realmente importante. Eu non vou discutir se dixo ben o ministro, non dixo ben o ministro, se é do PP, se é do Bloco, bueno, por favor. Pero vamos a ver. Isto que é. Entón, vamos a chegar a un acordo rapidamente. Eu penso que a primeira medida que é mostrar a total apoio ao sector pesqueiro está ben. A segunda cuestión de que se vote, que se rexeite a normativa hasta que se trate con todos os ámbitos afectados, tamén deberemos poñerla. Que se rexeite a normativa, que non se aplique, e nada máis. E despois, se se quere, apoiar tanto as institucións diferenciadas, tanto o goberno como a Xunta, de que colaboren entre eles para que se consigan efectos máis aplicables, pois tamén. Se queren eso así, facémoslo. Se queren, apoiamos, redactámoslo, xuntámonos se queren, mañá ou cando queira, para buscar e ver como van os temas, porque hai algunha que mellor non se aplica porque xa está conseguido, non, ou ver como está isto. Pois xuntámonos no momento e resolvemos e metemos 2 ou 3 cuestións que realmente nos representen os 3 grupos. Vale. Se me Non se quere, permite, perdón. non sei se o secretario para redactar o acordo decide que o faigamos agora ou de concretar cales son os acordos. Claro, non sei, a mí nos claro, que algo habrá que votar, quer decir, eu entendo que, quer decir, o acordo tense que tomar no pleno. Non é máis, digo eu, non é máis fácil, ao mellor, aprobar todos os puntos. Ou Permíteme un segundo. Lembrase o que lles comentei despois das comisións informativas? Lembrase o que lles comentei? Agora veñen os problemas. Agora veñen os problemas. Si problema non hai ningún, isto é a democracia, 3 grupos teñen a súa postura e chegan a un acordo. Non hai problema. É a democracia, funciona así, e aparte é polo que nos pagan por vir ao pleno. Entón, Si eu quere, non hai problema en aprobar os puntos. para rematar, se queren, facemos unha elaboración dun documento que si vai asinado polos 3 grupos, cos puntos tal como están aquí, cos reclamos que cada un fai. Con puntos que ustedes marcan, que marcamos nosotros, que marcamos. Aprobamos todo. Claro. Así, sí. Xa está. Aprobámoslos así, pois xa está. Pois ese é o acordo, que incorporamos as peticións de cada grupo nun refundido. Vale, a ver, Hai que votar igual. vamos. Para votámoslos, claro, estamos de acordo. Entendo que o que se aproba son todos os puntos que foron todas as mocións e tamén se engade un acordo de que o texto refundido sea elaborado por unha xunta de portavoces ou polo conxunto dos grupos. Tamén se pode facer así, ou aceptado polo... Digo, non sei, parece. Sí. Incorporamos as 3 opcións, xa está. E exactamente, despois facemos un texto con esos 3, pois podemos elaborar un encabezamento, basicamente, un encabezamento, sí. Pois é iso que vamos a aprobar. Votos, estamos de acordo todos? Pois logo por unanimidade. Hai outra moción que se queren expóñana, pero se vou dicir que sí, que estamos de acordo antes de finalizar o ano. Así que non vai defender Giovanna? Don Manuel, cando queira. Moitas grazas, señor alcalde. Paso a ler a exposición de motivos. Dende hai varios meses estánse a usar terreos públicos municipais por unha parte dunha empresa privada moi coñecida na nosa comarca, sen que se asinara ningún tipo de convenio entre o Concello e dita empresa para a localización e uso dunha instalación para efectuar medicións ambientais en terreos de titularidade municipal. Falamos da empresa Alcoa. Por todo exposto, o Grupo Municipal Popular do Concello de Burela presenta a seguinte proposta de acordo único. O Concello de Burela asinará antes de finais do ano en curso un convenio regular que recolla as condicións de uso e desfrute da empresa privada Alcoa e do propio Concello de Burela en relación á instalación de medición ambiental situada nos terreos municipais da Escola de Música. Moitas grazas, señor alcalde. Moi ben.
Gracias, don Mario. Antes de pasar a valorar esta moción, na que evidentemente estamos de acordo, é por responder ao que se nos achacou na última parte, de que formábamos parte do grupo de Sinkevicius. É certo que o BNG, Ana Miranda, como diputada, forma parte dese grupo, pero aí hai dous subgrupos. Porque o BNG, como só ten un eurodiputado que comparte, ten que encuadrarse en algún grupo. E dentro deses dous subgrupos está no grupo que votou en contra da medida. En concreto, no 2016, cando se someteu esta directiva no Parlamento Europeo a votación, e se tomou ese rumbo de tomar este tipo de decisións, o escano correspondíalle ao deputado de Aralar, que para mesmo non recordo o nome, porque como non é un apelido vasco bastante complicado, e ese subgrupo tomou a decisión de votar en contra. É dicir, Ana Miranda e o BNG votaron en contra. Sinkevicius, que é un membro do Partido Ecologista, pero un membro da dereita europea, votou a favor, evidentemente, a quen propuña eso. Pero o BNG, con Ana Miranda, que manda un saúdo, e que acaba de entrar no escano, votou en contra. Porque é bon que nun pleno ordinario dun concello, que é un órgano colexiado, non se leven a cabo fake news. Moitas eso, a moción do convenio coa empresa que está levando actividade en terreos municipais, evidentemente estamos de acordo, chegounos un borrador, bueno, sabemos que a intención do Concello é evidente que é firmar o convenio, porque non pode ser outra, e evidentemente estamos de acordo con que se faiga moitas. É certo que o do convenio, que é un convenio modelo que tamén lle mandei a vostede, me parece. O único que saltaba, temos falado aquí moitas veces, é de, xunto cos colexios, polo menos, e cos institutos, de facer visitas de alguma maneira periódicas para que vayan a Serven, e ademais é un que é moi importante, é moi, penso que interesante para o coñecemento en xeral, e despois para unha asignatura extraordinario, non? Entón, xa se está acordando a través dos consellos escolares, os nosos representantes nos diferentes consellos escolares van a ter a oportunidade de recibir as peticións dos colexios e buscaremos unhas datas concretas con eles para que seña visitada. O único que facer nese convenio, que vamos a establecer unhas facilidades para que os diferentes asociacións ou colexios en todos os ámbitos poidan ir e visitar ese pequeno laboratorio que é moi interesante, ademais. Esta é unha obriga tamén da Xunta de Galicia para ter a disposición un medidor da calidade do aire, e a nosotros parece moi interesante o servicio que está facendo ese laboratorio, e, por tanto, vamos a facilitar nese convenio todo o que sexa necesario, por un lado, para que fagan efectivamente as medicións, e, por outro lado, que faciliten as visitas aos diferentes colexios e institutos para a súa divulgación. Bueno, pois entón, se queren, remato usted, pero vamos a votar a favor. Moitas grazas, señor alcalde. Dúas puntualizacións. Gustanos crear escuela e tamén nos gustaría que o señor Llano que pon reparos a que nosotros fagamos aclaracións de puntos anteriores, ou todos ou ningún, cando se fan aclaracións de puntos anteriores. Gustanos saber que é posible traer aos plenos soporte visual e auditivo. Gustanoslo saber. Témolo claro para o futuro. Que quere que lle diga? Xa sei que nos pasaron vostedes un borrador, pero que leva dicindo isto todo o que vai de ano, que xa o van facer, que está listo, que solamente queda isto, todo o ano. Que garantías hai de que o faigan? Isto xa se tiña que haber feito, este convenio, antes de que a empresa puxera un pé nos terreos municipais. Iso é o normal. O que non é normal é que un ano despois teñamos que estar con estas movidas. Iso non é normal. Iso hai que solucionalo no seu momento. E as cousas teñense que facer como se teñen que facer. E vostede prometeu que unha empresa privada entrara nuns terreos municipais sin asinar nada. Quen lle garante agora que esa empresa vai querer firmar, asinar? Quen lle garante? Seguramente o fagan, pero quen lle garante? Ou que non queren poñer certo tipo de condicións agora diferentes? É que as cousas hai nas que facer ben, señor alcalde. E vostede tiña que haber feito isto antes de que puxeran un só pé nos terreos municipais da Escola de Música. E polo menos garantizar, mediante un acordo plenario, que isto se leva a cabo. Tuvo moitas oportunidades para facelo, moitas oportunidades, porque mire que hai meses, Pero, bueno, eu de sempre. Nada máis, agradecer o apoio e nada máis. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pues moitas gracias. Vamos a ver, o do convenio, digamos, que é o de menos. É certo que se vai aprobar un convenio, pero é o de menos. Hai unha seguridade total, porque Alcoa dixo, vamos mirando a ver como vai funcionando todo eso para determinar certas cuestións. Non hai un apuro explícito
porque nosotros que vamos é facilitar eso, vamos a facilitar con todo ao 100%. E é certo que non hai mentira ninguna, que realmente queremos aproveitar ese laboratorio para moitas cuestións. O interesante é que existe ese acordo, hai acordo, con xente seria, eu penso que as partes somos serias nese aspecto, e non está conforme, é como se tuviéramos asinado xa, ainda que non está especificamente remarcado. Bueno, pois como estamos de acordo todos, vai por unanimidade. A verdade? Ben, pois vamos xa a rogos e preguntas. Ben, antes de nada, señor Rouco, o do auditivo sentímolo moito, foi un erro, un descuido que tenemos que non volva a ocorrer. O do visual entra dentro da liberdade de expresión. Señor alcalde, antes de nada, atenda ben, porque nos últimos plenos facemos os rogos e as preguntas e logo debe ser que non nos atende ben ou non, o que pedimos non se suele solucionar rápido, os veciños volven a reclamar, así que atenda ben, bote un vistazo aos plenos anteriores para ir solucionando o que xa lle dixamos. Ben, nós hoxe só nos vamos centrar en dúas cuestións. Unha son as instalacións deportivas, nomeadamente nas da Marosa. Estamos en contacto coa nova directiva da SD Burela e teñen demandas similares ás que tiña anterior, pero bueno, nós vemos que son os rapaces e rapazas que entraron con moita forza e con ganas de traballar, levan toda a razón nas demandas. Nós entendemos o problema que hai coa construcción, coa execución do proxecto da obra da grada, pero mentres poden seguir dar alternativas e queremos que o equipo de goberno ten que dar alternativas para que non suceda o que está pasando. Outro día, nun partido na casa, o equipo visitante no descanso tiña que estar fora porque non collía nos dous vestuarios que son os máis antigos onde estaban cambiando, entón o técnico tuvo que dar a charla do descanso ali fora. Eso pódese facer en agosto ou en setembro, no inverno ali na Marosa non é tan fácil facelo, e pasalles parecido ao equipo local, están os casetos que se instalaron aí, e que tampouco teñen moita comodidade, sobre todo no descanso, porque, como é sabido, debido ao peche da grada, non poden acceder aos vestuarios e aos almacéns que teñen ali debaixo da grada. Entón, nós queremos que, mentre dure este impasse no que non se executa a obra, non se resolve, ten que haber unha solución para que poidan acceder de alguma maneira ou habilitar máis zonas para que poidan, ou máis amplias, pero creo que hai que darles unha solución. E parte, parece o problema máis grave ou xente que teñen agora, porque, por exemplo, tamén din que o estado do céspede non é o óptimo, aunque eu sempre dixen que o Marosa é o mellor campo de fútbol que hai na provincia de Lugo, seguramente os mellores de toda Galiza, pero tamén teñen que ser sentido, entenden que eso non é tan prioritario, pero sobre todo é o mantemento. Nós estivemos dando ali unha volta con eles, estivemos ensinando, que eu acordo, porque eu, como moito, bueno, algúns outros membros desta corporación, estivemos na SD como de nenos, as instalacións están igual que estaban fai 20 anos, cando eu era un neno. Evidentemente pasaron 20 e pico anos, entón, claro, se non se daba a cabo o mantemento, pois, é que é por todo, nos vestuarios pequenos, nos almacenes que teñen, toda a valla, no campo de erva artificial tamén ten moitos defectos, o peche que se instalou xa comeza a estar algo carcomido polos elementos, hai que darlle unha volta e levar a cabo un mellor mantemento, porque claro, o campo, como eu creo que moitos veciños de Burela saben, o campo de fútbol fixaron entre os aficionados. Iban ali os fines de semana, cando tiñan libre, iban construindo, iban facendo muro, iban poñendo instalación eléctrica, a fontanería, todos os vestuarios, porque eran aficionados que querían, estaban no clube, querían mellorar, incluso había productores pesqueros que levaban gasoil para a caldeira, bueno, era unha cousa colectiva, depois pasou por certas causas a ser instalación municipal, é de todos, claro, esa instalación desde prácticamente os 90, o único que se fixo foi o campo de céspede artificial e a pista de pádel, non se levou a cabo moita máis obra nin mantemento, é normal que haxa ese tipo de problemas, entón, o que demandan estes rapaces e rapazas da directiva dun colectivo que é dos máis antigos, senón o máis antigo do noso concello de Ase de Burela, é iso, que aparte de darles algunha solución mellor co tema dos vestuarios, pois que, digamos, se leva a cabo un mellor mantemento, porque as instalacións están como están, só falta ir ali, só fai falta ir ali a comprobalo, non? Entón, xa agora o que queremos facer, que lle den unha volta a iso, e intentar, mentres non se leva a cabo a licitación e a execución da obra da grada, pois intentar darlle unha volta a todo. E logo tamén nos chegan dous casos moi similares de veciños, un na rúa Súa Fonte e outro na rúa Portelo, que é que vai camiño da Marosa, que teñen entre auga e lixo
lixo case literalmente dentro da súa propiedade no que é a finca da casa, que abarca unha cantidade moi grande, digamos, de posicións e de auga, non atopan solución, en algún caso xa houve, creo que algunha vista, xa está en conocemento do Concello, queremos saber como vai tentar solucionalo, e que a solución lles vai a estes veciños, se é cuestión de que verte do que é a instalación de saneamento, ou que de alguma maneira hai que dar unha solución a estes veciños, porque en algún caso é como corre a auga como se fora, digamos, a da traída logo. Entonces creo que estes veciños que pagan os seus impostos merecen de alguna maneira que se lles dé solución. É nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Si, por ser eu, gracias, señor alcalde. Pois un par de rogos, unhas preguntas. Por unha parte, na avenida Arcadio Pardiñas solicitannos aproximadamente a altura do número 174 que se coloque un espello preto dun que xa hai. Concretamente, falanos de 7 ou 8 metros do que xa hai en dirección á estación de servicio, porque precisamente o que hai non permite visualizar a saída dos vehículos de varios dos veciños do inmoble de enfrente, concretamente do 183 desa mesma avenida. Podemos mirar cale. Parte dos veciños de Castro, por outra banda, solicitannos que o Concello que volva a colocar un banco que había ao carón do colexio que foi retirado e non se volveu a poñer. Pregúntanos tamén, xa entramos nas preguntas, parte de veciños daqui dos Castros, para que se situou a balaustrada metálica que hai na beira rúa facendo esquina na intersección da Rúa dos Castros e da Rúa Veiga. Pregúntanos tamén varios propietarios de negocios e veciños da Rúa Rosalía de Castro, na zona que están obras, se o Concello pensa habilitar algunha alternativa segura para circular por esta zona sin que se teña que infringir o Código de Circulación, tendo en conta a sinalización que figura actualmente. Outra pregunta que nos fan é cando se van repoñer as farolas que están caídas ou ben avariadas, hai algo de todo, na zona alta de Arcadio Pardiñas, na zona do Perdouro. Outra pregunta é se o Concello ten previsto reparar os tramos de muro derrubado que hai tanto no paseo que vai a Marosa como no paseo que vai ao Cantiño, que tamén hai algún desperfecto. Queremos saber tamén, por outra banda, porque non hai ningún membro da Policía Local á hora da saída dos institutos no horario de tarde, tendo en conta o caos circulatorio que se produce nese momento e o risco que corren os xoves e os conductores que pasan por ali, pola salida dos recintos formativos. E, por último, vamos reiterar un par de cuestións que, como lle pasou a Mario, son preguntas que xa fixemos no último pleno, que non se nos deron respostas nese momento, ao noso entender, porque non dispoñían da información, indicándonos o alcalde que se podía facilitar esa información sin ningún problema. Bueno, pois 2 meses despois dese pleno, e unha vez registradas a entrada desas preguntas, pois seguimos sin resposta, entonces pois repetímolas hoy, a ver, que hai suerte. Vale. Por un lado, canta xente solicitou os sordos urbanos e canta xente quedou fora a espera de que lle concederan. E, por outro lado, existe un protocolo de actuación diseñado polo Concello de Burela para a colaboración coas asociacións sen ánimo de lucro da nosa vila, que traballan co Banco de Alimentos no reparto destes a persoas desfavorecidas. De ser así, por que non se nos entregou unha copia? Gracias, señor alcalde. Bueno, pues moitas gracias. Bueno, vamos a ver, en cuestión de deportes e dos campos, é certo que sí que se fixeron obras e trátase de levar adiante o mellor mantemento posible. Ahora notouselle, por exemplo, no céspede que hai na Marosa, no campo de erva, mellorou sustancialmente. Sí que se fixeron obras tamén, fixerase as persoas, un rego que se fixera prácticamente na primeira legislatura xa. Fixeras aí obras. É certo que agora o deterioro é maiúsculo derivado do paso do tempo nas dúas bancadas, eso é certo. Estáse mirando de facer o antes posible e o máis rápido posible unha nova licitación para construir unha nova grada. A outra tamén vai levar o seu cambio porque vaise a poñer que sirva para almacén e dalle máis funcionalidade. Agora mesmo, se quere, pode contestar o concellal de Deportes, no aspecto porque que casetas levamos ali, como están levando o tema dos vestuarios, vai se están axudando, como non. Ramiro, si quere. Bueno, eu dicir que efectivamente as eleccións da Marosa merecen teñen que ter un mellor mantemento, reconocémolo, pero dicir que non se fixo nada ali é mentir.
Eso é mentir descaradamente. É dicir, as instalacións da Marosa fixo unha inversión moi importante ao largo da anterior legislatura, máis desta. Sí que é verdad que hai cousas que, como dice o señor Mario, ao largo do tempo vanse deteriorando. Teño que dicir que o Concello de Burela ten 2 persoas ali facendo mantemento, que eu non creo que haxa ningún campo da Mariña que teña 2 persoas exclusivamente para facer o mantemento ali. Si efectivamente non é o apropiado, haberá que mirar a ver que é o que está pasando, pero vamos, en principio nosotros o que intentamos, tanto coa directiva e a directiva tivemos xa unha reunión con eles, trasladarnos as inquietudes máis grandes que tiñan. As casetas non son cómodas, evidentemente non son cómodas, que os sabemos non son cómodas, pero foi unha solución que nos pediron eles. Están costando uns cartos todos os meses que foi a petición deles. Os vestidores do Aix son pequenos, claro que son pequenos. Tuve 18 anos usándoos. Eu sei que son pequenos, pero ahora mismo son os que hai. Entón non solucionamos o tema da grada, que é o tema máis importante, pois non vamos a poder facer moito máis, porque seguimos poñendo casetas ali. Claro, pero que non se fixo ninguna inversión na Marosa, home, pareceme dicir, pois así por encima, 100.000 euros os vestuarios, 75.000 euros o alumbrado, 70 e pico mil euros a valla de cierre, 12.000 euros a pista de tenis. A ver, home, dicir que non se inverteu ali nada, sinceramente. Pareceme, o que non se inverteu foi moitos anos que se inverteu nestas 2 legislaturas ali. Non recordo eu que houbera grandes obras ali nas anteriores legislaturas, Pero, bueno, efectivamente, sí que reconozco que hai que estar encima do mantemento desas instalacións. Moi ben. Despois, con respecto ao do súa fonte máis portero, miraremos a ver que é o que sucede ali, porque non me dou de conta. Porque se se meten as fincas, habrá que determinar por onde procede. Miramos a ver. Pero son agora residuais ou agora se... Bueno, número 12. Vale, pois xa pasaremos por ali a ver que determinar a saber que é o que sucede, non? Bien, con respecto ao Partido Popular, miraremos logo do espello, porque eso non hai problema ningún. É curioso que lo digan ustedes, non miren por aquí, porque tamén se podía facer de unha forma máis directa, con todo o respeto. De todos, perdona, señor alcalde, con tema dos espellos. Estamos poñendo espellos na salida dos vados. Onde non hai vados, non estamos poñendo espellos. Se hai un vado... Perdón, si falan de que hai un non vado, pero hai outro vado máis, un pouquiño máis, hai un edificio enfrente que xustamente ese espello non lles alcanza a ver na salida dese vado, porque non ten ángulo. Bueno, pois, está ben trasladalo por medio de vosotros, pero se viñeran aquí, seguramente andan bastante. Veña, gracias. Pero eso sí, eso pode ser facer. No Castros que hai esta malostrada que é sobre a metálica. A ver, eso foi hai unha casa que fai esquina que ten un cacho, bueno, ten ali unha bombona de butano fora. Bueno, parece ser que sí que é verdad que aí deron varios golpes os coches ali. Bueno, estaba preocupada polo tema da bombona de butano e puxo eso como unha maneira de evitar que os coches suban á acera, porque é unha acera baixiña, para que os coches non lle vayan contra a bombona de butano. Foi o único motivo polo que se puxo eso aí. É digamos, un quitamedos ou unha especie de protección para que non vayan contra a bombona. Unha churrería. Bueno, pues... Bueno, a Rosalía de Castro, a cuestión do tráfico é complexo porque a obra é complexa. Aí fixose moita cuestión de ter que cruzar a estrada varias veces con canalizacións, con aperturas, porque realmente estáse facendo o separativo de pluvias residuais, estáse pasando tamén electricidade para aquel lado. Houve momentos que houve que pechala porque non era imposible de realizar. Que hai alternativas, hai unha proposta, pero non son aplicables ou non son moi doadas. O único que queremos é que se vaya facendo o antes posible. Ahora, esta semana están ben, están circulando ben, porque están traballando do lado dereito, que remataron outro. Cando rematen aí, abrirase do outro lado e penso que vai a haber oportunidade de circular igual. Pero, bueno, é certo que todas as obras traen consecuencias que non son moitas veces moi agradables, pero eu penso que unha vez que se rematen, pois farán a súa función da mellor maneira posible. Farolas en Arcaide, bueno, estánse sustituindo a medida que van fastidiándose, pois vanse sustituindo. Hai algúns que xa temos están aí, bueno, pues de alguma maneira esperando a ser colocadas, e outras, pues, pero son farolas que unhas veces non funcionan,
porque estaba fundida e outras veces porque se van deteriorando. Pero bueno, diga... Bueno, non sei, realmente, Ana, non sei, en concreto, non perdouro, dices unha farola, ou faltan máis farolas, ou a menos que atumbou un camión, bueno, deuse parte, e supóñome que vai se trasladar ao seguro, o seguro responderá de todo eso. O correspende a que haxa algunha fundida, pode ser. Pode ser. Eso sucede con frecuencia, de machacar farolas. E despois a mellora de muro, tanto de Cartillo como de Rosa, eso aí estamos chegando a acordos tamén con Costas para que nos boten a man, para repoñer cando a cousa é grave, se non vamos facendo nosotros a pouco e a pouco. Bueno, non sei, o Cantiño non está tan mal, quizá na Marosa é onde peor están as cousas porque sí que se van deteriorando a pouco e a pouco. Os caos de circulación nos institutos, bueno, eu penso que aí, é certo que a mellor non hai unha presencia ali de gardas porque estamos escasos en gardas, pero tamén aí debe de funcionar e ben a responsabilidade de cada un dos que vai ali. Eso é así, porque senón estamos perdidos. Hortos urbanos. Os hortos urbanos é algo que a xente que está ali está contenta, foi unha boa iniciativa. Houbo, agora mesmo están ocupados os 43 hortos, os 43. Quanta demanda hai agora? Pois igual, hai 12 ou 15 demandantes, non sei exactamente, eso non o leva, pero se enteraron inmediatamente, pero bueno, sí que hai demanda. Como non vai haber demanda se ve que están funcionando perfectamente os que están instalados? Estamos mirando con unha finca xacente ali, a ver se se pode levar adiante, de ampliar a superficie para seguir ofertando hortos urbanos. Básicamente hai un regulamento que está moi ben, que está todo o mundo que é usuario teno, e sabe o que obriga e os dereitos e os deberes que ten, e, por tanto, se hai unha baixa, pois enseguida se cubre con unha determinada normativa. Eso está elevado a rajatabla e sempre de forma que o dereito do usuario estelle garantido. Aquí non se pasa por riba de naide porque hai sorteo e despois hai unha lista definida e clara de quen lle corresponde a ser o seguinte usuario. Non hai recomendación nin escapes por detrás, ni nada disso, non. A normativa moi clara, estás aplicando perfectamente. Despois, o protocolo, por favor, doña Carmela. Eu, xusto o día que se enviou a petición, eu enviei a documentación a través de Noelia máis o expediente. Entón, non sei se houve algún problema, polo que non se lles pasou, pero de todas formas non teño ningún problema en, bueno, volvemos a... Sí, nada, volvémolo a mirar e non teño ningún problema. É un expediente con todas as derivacións, co convenio, sabes? Levoi Noelia, educadora familiar, tamén vos podedes achegar a falar con ela, explícavos, ensínavos o expediente o que lle queirades preguntar. Vale, gracias. Moi ben, bueno, solamente con respecto aos medios audiovisuais que usted mencionaba, de que hai presencia, dicir que nosotros ahora mesmo estamos a través de medios audiovisuais transmitindo a todo o mundo que nos queira ver. Bueno, pero non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.